1:30 da tarde, benvidos, benvidas a todas as que nos seguides un día máis a través da canle de YouTube de Culturgal e da app de agalega.gal. Aquí arrancamos a nosa emisión de hoxe de Culturgal Televisión, domingo 28, último día da que está sendo unha exitosa edición de Culturgal, a máis ambiciosa de todos os seus anos de vida, e queda aínda moitísimas cousas por diante neste domingo das que imos falar. Ademais, como non somos así, imos comezar a falar polo final. Agora entenderedes, pero primeiro deixámosvos cun resumo de todo o que deu de sí este sábado de Culturgal, que xa sabedes que é sempre un día grande. Isto foi só unha mostra de todo o que se puido ver, escoitar, do que se puido contemplar e gozar neste sábado de Culturgal. Moitos destes protagonistas compartiron espazo con nós onte na tele, antes ou despois dos seus espectáculos. Unha xornada que se pechaba con ese moito conto, o espectáculo de Touriñán e Amigos, e unha xornada que hoxe se vai pechar co concerto de fin de Culturgal, do que imos empezar a falar, por iso decimos que arrancamos a casa polo tellado. Empezamos polo final. Óscar Ibáñez, como estás, Óscar? Benvido. Moi bo día, moitas gracias. Tócache clausurar o Culturgal. Pois sí, a verdade é que unha maravilla, unha responsabilidade tamén, un reto, pero penso que vai ser vai funcionar super ben porque vimos dunha xira longa, unha gran xira de 20 aniversario, esta xira tribal, que ademais vai a cumplir este concerto, esta dupla función por unha banda... Pechas Culturgal e pechas xira. Exactamente, clausurar a Culturgal, que é todo un honor, e por outra banda, pois, pechar esta xira tribal 20 aniversario con un espectáculo enérxico, dinámico, con moitos músicos e moitos convidados. Bueno, agora contamos, pero primeiro que saiba entón a xente que se quere ver tribal e o seu nunca xa, non? Exactamente, este espectáculo hoxe no Teatro Principal, se me permites, sí. ás 8:30 da tarde, Teatro Principal de Pontevedra, pechando a Culturgal e pechando a xira. E cando dis moita xente no escenario, falamos de moita xente no escenario. Bueno, un número moi considerable. Temos 14 músicos en escena, 14 que formamos esta tribo, e se me permites, pois me gustaría poñerlles nome, porque son a miña familia musical e son grandes músicos e grandes amigos. Fernando Fraga acordeón, Harry violín, Xoseliz buzuki, Paco Dicenta o baixo, Leandro del Tel batería, Teresa Gómez coa zanfona, Carla Villanueva xilófono, 6 gaiteiros da banda de gaita Suevia de Porto do Son dirixidos polo mestre Pepe Romero, e ademais vamos a ter os convidados especiais Monse Ogando, cantante, Robert Calvo, cantante tamén, pero dun estilo completamente distinto, pop rock, e vamos a ter tamén a agrupación folclórica Celme e Andrés Vilán, que foi o noso batería durante moitísimos anos, e percusionista, e ademais tocou comigo xa desde pequeno nas agrupacións folclóricas desde os 13 anos, xa andábamos xuntos, e vai estar a subirse esta noite novamente para recordar vellos tempos. Non botei contas, pero non deixaches a ninguén seguro, non? Porque mira que xente. Non, temos un gran formato e penso que non vai a deixar a ninguén indiferente, sobre todo porque vai ser un espectáculo moi dinámico, van a suceder moitas cousas ao longo da noite e, bueno, pois en canto a duración, por exemplo, do espectáculo, vamos a estar moi cercanos ás 2 horas. Carai, a xente vai aguantar sentada ou vai se levantar a bailar? Esperamos que se levante. É o principal para bailar? Bueno, o principal coas butacas, non vamos a intentar que non
sexa un impedimento. A xente pode facer o que queira. Onte tivemos un aperitivo no Culturgal, breve, fugaz, con parte desa banda que se vai poder ver, pero ti le pasabas, por exemplo, que entre os invitados especiais vai haber cantantes. Pero igual hai algún cantante máis dos que están invitados, non? Ou como esa parte? Bueno, a voz sempre nos parece un vehículo de conexión maravilloso, non? Entonces, pues bueno, pues sí que é verdad que ao longo do tempo fomos facendo algunhas colaboracións pois con artistas que son cantantes donde a voz é o seu primeiro instrumento, a súa primeira función, non? Neste caso se suben ao escenario, como dicen, Moncho Gando, Robert Calvo, distintos estilos, estéticas, e bueno, eu cantei sempre desde pequeno, desde rapaz, nas agrupacións folclóricas, incluso dirixín grupos de pandereteiras e pandereteiros. Pois non hai tanto, pero hasta o 2005, por aí, bueno, non hai tantos. Sí, claro, os 20 anos da xira. Sí, pois sí, claro, justamente que foi comezar coa parte artística onde un pouco abandonei, o sea, por eso que coincide no tempo que abandonei un pouco as agrupacións folclóricas para centrarme nun proxecto artístico, non? Entonces, hasta ese momento, incluso, pois, cantaba, participaba, incluso dirixín, xa dicía, grupos de pandereteiras. Non me sinto cantante como primeira función artística, pero... Se buscas en Wikipedia Óscar Ibáñez non che vais a ir cantante, seguro. Sempre explotei máis a función interpretativa, gaita, frauta, pero a percusión e o canto e a voz, e incluso a danza, eu bailei desde pequeno, que formaron parte do meu día a día. E, bueno, pois pensei que podía ser un bon momento para empezar a introducir pois algo en Escea e ver tamén pois como funcionaba, as reaccións do público. E, bueno, pois este ano empezamos con unha cousiña ao longo da xira, a verdade é que gustou moitísimo. E justamente para esta ocasión que comentabas, para ese petisco musical no stand da Deputación de Pontevedra, onte na Culturgal, baixo o lema Unha provincia para cantar, pois preparamos outra cousiña en formación cuarteto que hoxe poderemos escoitar, o noso público poderá ver neste Teatro Principal de Pontevedra xa en formato con toda a banda. Entonces, pois bueno, pois hai aí un par de detalles que para todos aqueles que me coñezan máis como gaiteiro, flautista, pois que pode ser así un pouco unha chamada, non? Dicir, ui, isto é novo. Pois sí que vai ser novo para o público de Pontevedra. Esa vai ser un pouquiño un detalle que vamos a ir incorporando, que vai a ir medrando e que, bueno, pois poderá formar parte de maneira xa habitual cara ao futuro, na liña que sigamos en adiante, non? Porque agora remata esta xira, agora entra traballo de estudio e estás pensando en cantar un poquinho máis? Bueno, isto está funcionando ben e está gustando, entonces por aí penso que igual non a nivel integral, non sería... Non esperamos un disco de Óscar Ibáñez Crooner, no, tampouco. Non, pero, bueno, que podas ter nun traballo musical 3-4 temas que de alguma maneira compensen esa outra parte instrumental. Falábamos antes, fora do programa, pois, justamente, un pouco esa conexión co público, ¿no? Donde no momento que entra un vocalista, no momento que entra unha mensaxe, pois un pouco se eclipsa todo o que sucede ao redor, non? Os instrumentistas, o público conecta máis fácil, non? Porque é máis doado pois esa liña melódica da voz ou incluso ese texto, sentirse identificado con el. Coa música instrumental require un pouquiño máis de atención, de coñecemento ás veces tamén, para saber que está sucedendo armónicamente, melódicamente, rítmicamente. Ademais, nós facemos música bastante elaborada, a diferencia das novas tendencias que cada vez máis a simplificación, non? Agora é todo... O sea, entre os 14 autotune non hai, non? Non, e realmente nós dedicamos moito... con moito mimo, facemos uns arranxos moi elaborados donde sempre
a base rítmica, as tres liñas, a base rítmica, a armónica e a melódica se respetan, cada unha ten a súa función e son necesarias e se engranan perfectamente para ter un resultado realmente pues, que chegue, que transmita, que emocione. Non é unha crítica, pero cara á liña, no momento actual, pois a música vai por outro camiño. Non é unha crítica, pero é unha decisión persoal. Bueno, exactamente. Sí, Nos, pois creo que ter, de alguna maneira, non subirnos tampouco porque se leve máis ao efecto do folktronic, por así decirlo, ou electrofolk, ou como lle queramos chamar, senón manternos nesta liña acústica, 100% ao vivo, ademais, que é o que sabemos facer. E é onde nos sentimos cómodos. Non imos cambiar despois de 20 anos de carreira, non? Poder sempre se pode cambiar. Eu podería facer, incluso non descarto en algún momento pois facer algún detalle, porque se pode facer, tamén hai que probar, tamén hai que seguir o curso do tempo, pero seguir mantendo o selo distintivo. Por eso o traballo que queremos gravar neste inverno vai ser un traballo na liña continuista do que vimos facendo, non? Pois haberá de ter algúns detalles, repertorio novo, pois algún detalle eso pois que podo cantar, pero que vai ser na liña dos traballos donde 100% se grava de maneira real, con músicos, seres humanos. Tocando todos a veces as cousas ou... Bueno, eso é máis complicado, porque estamos... Porque sodes moito. Estamos moitos, e cada un nunha punta, entón sí que hai as novas tecnoloxías nos permiten, pois, bueno, ou facer seccións, a veces se grava por seccións, ou incluso individualmente, non? Sobre os instrumentos máis delicados ou que requiren maior detalle, un violín, un acordeón, as miñas frautas ou gaitas. Logo, a nivel percusión, o mellor se pode gravar por seccións, os gaiteiros, se participan as bandas de gaitas, pues van en bloque, pero bueno, que iremos facendo ese engranaxe que aí, gracias ás novas tecnoloxías, sí que nos permiten, de alguma maneira, pues, bueno, pues, facilitan un pouco, incluso conciliar con traballos e vida familiar. Non é moi complicado tamén cadrar as sendas de tanta xente. Cando repasabas o teu pasado, estaba pensando en algo que tedes en común moita da xente que vendo tradi, que é a capacidade de dar a todos os paus. O mesmo cantades, que o mesmo tocades un instrumento, o mesmo bailades, o mesmo lle dades a percusión que a gaita. Iso é algo inherente a nosa tradición? Bueno, aqueles de nós que vimos das agrupacións folclóricas e que as agrupacións folclóricas formaron parte da nosa vida como unha segunda familia. Eu empecé nas agrupacións folclóricas con 8 anos. Primeiro entre Boada en Pollo, despois a con 13 na agrupación folclórica Celme, e entre o ano 89 con Celme Sá e o 2004-2005, pois, claro, eso foi a miña familia, a miña vida, os meus amigos. Percorrimos toda Europa en festivais internacionais de folclore, con xiras de 15, 20 días en autobús, hasta Kiev, hasta Roma, hasta Bruselas. Quer dicir, había moito contacto. Entonces, realmente esa familia musical, pois todos ao final, bueno, ti tiñas unha función máis definida, principal, non? No meu caso era tocar e bailar, pero ao final tamén cantabas, tamén tocabas a pandireta, tamén... Se algún se poñía malo durante esas viaxes terribles de bus, igual todos acabábamos facendo de todo, porque e logo despois, incluso das actuacións, había pois as foliadas entre nós, non? Donde tamén intercambiábamos con músicos de outras latitudes. De aí tamén viñeron contactos con gaiteiros de todo o mundo, de Escocia, de Irlanda, de República Checa, con incluso introducir no meu acervo, na miña bagaxe, pois repertorios de outras latitudes que hoxe forman parte deste espectáculo e deste proxecto musical Saco a Tribo. Bueno, pois realmente pois todos ao final acabamos facendo todo porque son moitas horas, moitas viaxes, moita convivencia e ao final te empapas de todo, non te limitas solo a aquela función principal que podes ter dentro do espectáculo. Entón, sí que é verdad que nese sentido, aqueles de nós que mamamos de algún momento ou que bebemos tanto e con tanta implicación nas agrupacións folclóricas, pois é normal que se tes determinadas inquedanzas pola música, pola danza, todo está conectado. Todo está absolutamente conectado e é normal ver a moitos de nós, e estou pensando ahora, por exemplo, en grandes amigos, en Xisco, en Xavier Díaz, xente que baila, que canta, que toca gaita. E que o fai todo ben tamén. E o fai todo ben, claro. Que eso non pode ser. Oye, en estes 20 anos, como ves, despois de toda esta trayectoria,
o momento que está vivindo agora a música tradicional? Bueno, eu medio xa che adiantaba un pouquiño, non? Falando, bueno, pois quizáis as novas tendencias van cara a música máis electrónica, bueno, pois tratando de achegarse á xuventude, a novos públicos, o mellor de trascender cara a outros festivais tamén, cara a outros entornos que podan incorporar as músicas tradicionais. Eso me parece moi ben no sentido de que pode ser un vehículo, unha canle, para achegar a música tradicional a outros entornos. E nese A sentido... públicos que igual non eran os do tradi. Exactamente, entón, nese sentido, pois creo que está tendo unha función moi positiva e que solo analizar a función que tiveron e o impacto total que tiveron, por exemplo, as tanxugueiras, por decir unhas, pero, bueno, detrás delas, pois, bueno, pois hai outros moitos artistas que realmente nesa liña pois están levando a música tradicional polo mundo e achegándose a outras xeracións e a outros públicos que, se non o mellor, pois tampouco sería fácil que chegaran a música tradicional. Nese sentido, me parece maravilloso. Ahora ben, claro, se todos vamos por aí tamén, o mellor, pois, igual tamén saturamos rapidamente a este mercado novo, non? Entonces, bueno, eu, e con independencia deso ou non, nós temos a nosa propia liña, xa por idade somos máis deudores musicalmente dos 90, de outras estéticas que tratamos de cultivar e de manter, porque realmente eses anos todos foron anos boísimos de grandísimos artistas mundiais, o sea, non... Entonces, non quero dicir, non estou justificando o vello, e vello tampouco é tanto, pero non estou justificando o vello, pero realmente nós é o que sabemos facer, nos sentimos cómodos nese entorno, xa temos un selo moi definido, sería moi extraño que salíramos, non sei, facendo outras cousas que ademais teñense que acompañar non só de música, sino tamén de estética, dunha estética incluso personal, non? Entonces, para que vayan a par, non? Entonces, non sei, non me sentiría absolutamente cómodo reinventándome, disfrazándome, non? Pero de alguna maneira sentís que deste boom tamén algo de culpa aos que levades tanto tempo tedes? Non é nin culpa nin non culpa. Eu penso que é unha evolución natural. Eu penso que é importante que haxa todos os estilos. Para chegar aquí, tivo que haber moitas cousas antes. Totalmente, evidentemente, todos somos producto do que hubo antes, en todos os entornos, en todos os ambientes artísticos e profesionais. Entonces, sempre o que se fixo anteriormente senta unhas bases e un precedente e un impulso para o que se poda facer despois. Hasta aí, sí. Non hai nin culpa nin non culpa. A mí me parece que realmente é un momento maravilloso que temos que disfrutar, donde estas novas tendencias, estas novas liñas musicais permiten un achegamento a outros públicos da música tradicional, e iso é sempre para celebrar, e nós, pois, simplemente estamos noutro camiño que penso que pode convivir en armonía, que non ten que ser sustitutivo, nin mellor un que outro, son cousas distintas, e tampouco descarto facer petiscos de dicir, oye, pois mira, pois vamos a probar, vamos a facer un tema nesta outra liña. Eso non o descarto. Ahora, cambiar radicalmente, probar unha cousa ou facer un detalle, non? Que eso sempre está ben, non? Colaborar con xente nova, con outras visións musicais, eso sempre enriquece. Pero cambiar radicalmente non me vexo, porque eu me atopo cómodo co que facemos, que é o que sei facer e no entorno onde, digamos, é a miña zona de confort, non? Salir de vez en cando, puntualmente, está ben. Dar un paseíño, está ben, pero non... Porque senón non sería honesto comigo mesmo. E penso que os artistas é moi importante que para que sexa creíble o que facemos e para chegar a conectar realmente e a emocionar, tú tes que creer primeiro no que faz para poder transmitilo. E se eu me cambio a outro entorno onde non domino o 100%, pois vai ser complicada esa transmisión, non? Entonces, donde nós nos sentimos fortes, donde nós nos sentimos absolutamente seguros, é na senda na que vamos, que non ten por qué
non poder permitir que nos tomemos algunha licencia en algún momento. Bueno, non sabemos se será hoxe, pero que está claro que hoxe é a última oportunidade de ver cara onde os levaron os últimos 20 anos desa senda, porque hoxe péchase a xira tribal, coa que se conmemoran esas 2 décadas deste proxecto. Se trouxeses algún instrumento non che pedía que cantases. Bueno, pero estou por pedirche para cantar, non sei, que dis? Cantar estaría bien, pero mellor no teatro esta noite. Agora, eu sempre vou armado polo que poda pasar. Entonces, non tiñamos detector de metais na entrada? Sempre me acompaña unha frautiña para facer música en calquera momento, incluso no coche. A veces teño que facer unha espera ou algo, aparco, tal, e ainda boto uns temas. Sempre vou armado. O sea, que calquera pode ver a Óscar Ibáñez aparcado nun arcén? Bueno, moitas veces. Sí. Moitas veces. Pois en arcén e cun espacio como a nós, como este, eu creo que é un peche perfecto para esta charla. Escoitar o que unha mostra, un aperitivo, un adianto do que ti nos queiras mostrar. Claro que sí. Moitísimas grazas. A ti, de verdade. Óscar Ibáñez do seu Whistle, hoxe ás 8:30 no Teatro Principal, peche por todo alto da súa xira e tamén desta edición do Culturgal. Graciñas, Óscar. En un momento, despois da pausa, banda deseñada. Os convidados, é verdade, que cando quedaron, dixeron que iban traer empanada e viño. Eu non os podo culpar se ás 3:20 da tarde a empanada xa comeron. Nada máis que nos poden traer o viño. Artur Puga e Iván Prado, como estades? Benvidos. Bueno, hola, boas, que tal? O primeiro de todo... O primeiro brindar e darvos as grazas por traernos este viño que de onde ven. É interesante decir que non facemos apoloxía do alcoholismo ni moito En menos. absoluto. Pero, bueno, sí que é certo que sempre asociamos as festas galegas a, bueno, poder beber un viño bo. Sí, dámolo por feito. Dámolo por feito. Eu non serei o que... explica o que é o das pegadas do baile. Bueno, as pegadas para que non... para que entendamos, é como un xogo interactivo, digamos, donde ti o que ves é pois, unha secuencia numérica de pasos, uns pés moi bonitos, de 2 cores, azul e verde, polo mar e a terra, e que traballa un pouco desde simplemente seguindo unha secuencia de pasos moi simple, calquer persona, baile ou non baile, pode levar un paso de baile no corpo. Que é interesante e que profundiza que as pegadas falan de que cada un pois, deixa a súa pegada no mundo, pero o baile, o noso baile tradicional, o noso baile galego, é unha pegada colectiva. Todos temos moito que decir e moito que facer, que é o que estamos facendo con todo isto. Entón, bueno, pois aí están esas pegadas no Culturgal e están funcionando super ben. En algún momento, bailar era xa non importante, sino que era unha necesidade. Era básico, non? Para moitas Na miña avó, na súa aldea, todo o mundo sabía bailar. E quen mellor bailaba era quen levaba máis recoñecemento. Exacto. Obviamente nunca foi unha profesión como chegou a ser para nós, pero eso foise perdendo no tempo, sobre todo gañando moito peso a música. A música de repente sí que foi como unha cousa que creceu moito, xa o sabemos. Pero agora de repente volvemos a estar nun contexto social onde utilizamos o baile para relacionarnos co mundo, porque eu vou de foliada, Iván vai de foliada porque nos apetece e porque vamos coas nosas colegas e nos vamos de foliada de festa. Isto é algo que empeza a ser agora bastante actual, pero que hasta fai pouco tempo non pasaba, pois bailábamos en grupos folclóricos porque nos apetecía representar un pouco a tradición, pero non utilizar o baile realmente como noso. E agora me empeza a pasar, entón, quen baila guai, pois obviamente leva un recoñecemento. E entonces empieza a molar. Cal é a cousa que queremos romper no Culturgal? E repito isto do ben e baila, que sempre pasa que a música xoga nun papel moito máis importante que o baile. A música se sube aos escenarios e nos bailamos abaixo. E iso é maravilla, ten que pasar. Pero tamén de vez en cando necesitamos darlle un pouco de protagonismo. Entonces, pois, nós o que queremos xerar con este espacio é protagonismo para o baile, pero que despois non se perda noutros sitios que o baile pois, non é máis que un medio de diversión. Eu repito que nós quedamos coas nosas colegas para ir a bailar. Entón, a xente cando se acerca, de repente dice, hostia, como mola, que guai. Para mí son dos mellores momentos do ano cando vamos a unha foliada ou unha festa ou podemos bailar. Ya de xente que conocemos, é dicir, eu pasei de creo que considero que teño bons amigos, e teño moitos amigos, pero é verdade que o mundo das foliadas e o mundo de poder xuntarnos con esta xente ábreche unha posibilidade social e emocional moi grande. Eu reconozco que estou moi contento de participar e ser partícipe deste mundo. Que hubo unha moda e entón as modas tenden a caer, tenden a ter un baixón. Eu penso que vamos a saber planealo, porque en Galicia contamos con unha cousa que se chama as asociacións culturais, que teñen moita xente, que saben moito, que levan moitos anos traballando, entón neste momento no que nos puxemos agora,
pois vamos a saber polo menos planear esa moda para quedarnos, que isto é o máis importante. Pois o mar é cara a nosa dereita agora, a esquerda na cámara, e ao outro lado pois é o de terra. Entón temos tres. Teño 3 pasos para un lado e 3 pasos para outro. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Agora que pasa? Que cando chego a cada lado pois podo, por exemplo, deixar un pé no aire. Eso é liña discontinua, non? Eso é liña discontinua, mira como su peche. Como sabes? E agora, o máis importante para bailar, que eso xa decía a miña abuela tamén, é levantar os brazos e sorrir. Se non sonríes, sales mal nas fotos despois e tú eres presentador, terás que sabelo. 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. E para min, cando decidín facer banda deseñada, era para utilizar precisamente a imaxe como parte da gramática, da sintaxe, como un medio de comunicación. Por tanto, sempre tentei supeditar o debuxo á historia que contaba. E o feito de que saíse prepublicado en revistas, tivese unha acollida normal, que non foi nada excepcional, pero que despois, a continuación, a edición en libro foi explosiva, e foi, ademais, traducido a un feixe de idiomas, e pervive, despois de 30 anos, ainda está no mercado. Para min supuxo unha especie de pasaporte, por decirlo así, non? Os editores... Carta blanca para a partir de agora Sí, podo decidir un decir, pouquiño máis. Claro, algo así como un pacto entre cabaleiros de decir, bueno, mentras non deas perdas, podes seguir facendo o que queiras, e eu sabendo tamén que esa opción conlevaba a renunciar a unha parte do pastel, non? Se non facía nin series, nin personaxes fixos, nin tal, evidentemente tamén comercialmente quedaba xogando nunha área máis pequena do mercado. Pero, bueno, para min era satisfactorio, para os editores tamén, entón sí que foi un punto claro a partir do cal cambiou a miña vida profesional. O profesor de bioloxía precisamente de COU, de xeito moi atinado, díxome, Miguel Anxo non, nos chamaban polo apelido, Prado, ti non queres ser biólogo, ti o que queres é ser naturalista do século XIX e iso xa non funciona. O sea, Os últimos, non? claro, os últimos foron Félix Rodríguez de la Fuente, Darrell e tal, e iso xa non funciona así. Convenceume, efectivamente. Transmitínlle despois eso a miña irmá, que sí que é microbióloga, pero nunca cortei esa relación. De feito, colaborei durante moitos anos coa Casa dos Peixes de Coruña, fixen todas as imaxes de identificación, prácticamente todos os elementos gráficos que tivo o Aquarium. É o que demostra tamén hasta que punto a memoria social estáse esvaíndo por completo. É dicir, non sei se é achacable únicamente ás redes sociais, que efectivamente engaden un factor de caducidade rapidísimo, non? A todo, as noticias, as reflexións, pero sí que está claro que aí temos un problema, porque unha das pezas básicas da evolución social é precisamente a memoria social, recordar onde metimos a pata para non volver a caer no defecto. Onde metimos a pasta. E a pasta tamén, aí vamos. Son case as 2 da tarde, hoxe non chove, hoxe temos un destes fantásticos días de case inverno con sol, con moito frío a primeira hora, e no resume que acabamos de ver agora das cousas que acontecían aquí neste mesmo set en Culturgal Televisión onte, danos moita pista para contar o que está pasando agora, tanto na feira como aquí neste estudio. Víamos aí a Artur Puga e a Iván Prado, bueno, con alguén que intentaba bailar con eles, porque iso xusto é o que está pasando agora mesmo na feira. Hoxe, a estas horas, o baile o protagonista, con esa convocatoria aberta de Ven e Baila, e co espectáculo de Fran Sieira, que vai ser quen veña hoxe a pechar a nosa emisión a cara ás 4 da tarde, pero que ademais teñamos ocasión de ver aí a Miguel Anxo Prado, e o que temos agora aquí é banda deseñada. Kiko da Silva, que tal, como estás? Hola, boa tarde. Kiko, que foi o responsable de traernos durante todos estes días a artistas a debuxear, e a que nos trouxe hoxe nada menos que a Emma Ríos. Que tal, Emma? Benvida. Hola, que tal? Como estás? Imos te poder ver debuxar en directo. Sí, estou aquí coa tablet Sí, un pouco. xa non sonou, senón que veña a Culturgal esta tarde, non? Sí, Algo de Anzuelo? Estás sí, facendo? claro. Agora mesmo non podo pensar noutro libro. En realidade, empecé xa o novo proxecto, pero estou facendo cousas. Pero é verdade que Anzuelo todavía está moi vivo no meu entorno e no meu cerebro.
E imagino que tamén na promoción e na contorna. Como se Sí, claro, libra? leva un pouco todo o ano co libro, non se lle pode pechar a porta todavía. Pero E que tal está funcionando? Está funcionando moi guai. De feito, a primeira edición foi americana, pero xa ten edición en Francia, aquí en España, pronto en galego, espero, Ah, sí? e tamén en portugués, tamén por. Kiko di que sí porque ten algo que ver ou... Ainda estamos a falar sobre o tema, pero bueno, espero que é posible. Bueno, dice dende o principio que Anzuelo é a túa obra máis persoal. Por eso tamén imagino que custa librarse dela, non? Unha vez Sí, é complicado, e alguén se volcou tanto aí. é bastante complicado. Vou ir dibuixando, porque Sí. non. Debuxa se falas a veces en problemas, sí? Sí, eu creo que sí. Vale, pois veña. Pois sí que é a obra máis persoal, porque digamos que eu tiña moitas ganas de facer unha historia de terror sobre o mar, pero cando estaba pensando nela, atropelloume a pandemia. Outra historia de terror. Sí. Polo tanto, estiven vivindo nas dúas distopías ao mesmo tempo e tal. Claro, como ao final estou nesa época vital na que perdes algunha xente da familia, sabes? A xente da nosa xeración pois empezan a pasar cousas, entón digamos que é unha época un pouco de cambio, non? En la que se supón que tes todo resolto e que a túa vida ten que ser perfecta, ti senteste igualmente vulnerable. Eu creo que todos eses medos, ao mesmo tempo que a idea da pandemia, os pensamentos pesimistas, filosóficos, etcétera, sobre como están as cousas agora mesmo e tal, foron pasando todo o rato desde o meu interior ao libro, basicamente para tratar de reflexionar eu mesma sobre as miñas preocupacións e tal. E por que querías facer terror e mar? Porque o mar flípame, porque son de aquí, as historias de terror de marinas flípanme. Eu, de feito, ao principio quería facer unha historia moito máis convencional, nun barco, gustame navegar tamén. Teño moito vínculo agora mesmo, gracias ao libro, coa coordinadora de cetáceos CEMA de Vigo, Que pasa facendo un montón, fago moitas cousas con eles, sí, claro. Son un pouco o método de Stanislavski, no meu caso, non? Fixen varias navegacións tamén para ver que sacaba desas experiencias para o libro e como vía o mar ali. Sen embargo, en lugar de aterrarme, o que fixen foi enamorarme todavía máis da idea da sensación de aislamento, do romanticismo, de estar sen ver terra, non? En 360 grados e tal. Polo tanto, que foi como unhas experiencias moi guais. Que pasa cos nosos debuxantes, as nosas debuxantes as baleas, Kiko? Que antes saía este tema con Miguel Anxo tamén. Bueno, porque Miguel Anxo tamén coñece a Alfredo, tamén me coñece a min, estamos moi vinculados, que é algo inevitable, vamos, además de que os cetáceos son como as mellores criaturas que existen, como que teñen unha idea de unha cultura alienígena moito máis interesante que calquer cosa que podías atopar en Marte, por exemplo. O sea, que iso que pasaba en Star Trek das mensaxes que chegaba e que ao final eran as Eu baleas? defendo esa peli bastante. Non teño ningún problema con esa peli. Pareceme flipante e ademais sucede nunha época que é cando graban por primeira vez as baleas, e saen na revista Science e todo iso é como moi interesante e tal, pero non vamos a empezar falando de cetáceos porque senón non paro, así que... Eu quería preguntarche pola auga, porque a auga está presente ata na técnica, claro. Sí, claro, eu quería... Claro, evidentemente, a idea do mar era como unha masa viva que tiña que ser un pouco meta, non? Entón, para falar do mar, eso tamén o sabe Miguel Anxo moi ben, era necesaria como unha técnica física, non? E a fisicalidade da acuarela e a idea de perderlle medo ao auga aprendendo a colorear en acuarela, pois foi algo como que parecíame bastante necesario, non? Para a propia obra. Por iso foi como algo fundamental. Pero tiveches que aprendelo, entón, tiveches que aprender a manexar a técnica Eu tamén. xa estivera facendo cousiñas e tal, pero nunca a esta escala. Que ao final son 300 páxinas a acuarela, e foi un proceso como de 3 anos e medio, case 4 anos, máis o que pensara antes, máis a investigación, máis un montón de cousas, non? Entón, pois, ao final, pois, claro,
É un pouco catárquico, hai que recoñecelo. Peleime moito, cheguei incluso a lesionarme por ter unha superficie que non era adecuada, aprendín un montón de cousas e ao final, agora mesmo xa o considero pois gran parte da miña identidade como artista e espero seguir mellorando facendo cousiñas con elas. O sea que ese novo proxecto terá acuarela tamén ou... Probablemente esa técnica mística, mística non. Mística tamén. Igual tamén. Mixta. É o tema de debuxar e falar a vez. Técnica mixta, porque quero tamén separarme un pouco deste libro, non? Pero bueno, non probarei outras cousas. Vai ter moita auga, tamén vai ser técnica física, pero xa veremos que pasa, como tira. Despois tamén estou facendo o novo arco de Bella Muerte con Kerisú, así que estou bastante ocupadiña, a verdade. Sí, no, imagino que sacar un anaquiño para chegarte a ese Culturgal é algo que... Non, a ver, non é por iso. É algo que te gusta, ademais en domingo, que será dos poucos días que teñas para descansar. Quería preguntarche que fixo que a historia deixase de ser convencional e acabase sendo o que vimos en Acuarela. Foi ese proceso de aprendizaxe? Non, a acuarela estaba desde o principio. O que pasa que, cando me refiro á historia convencional, referíame máis unha historia dentro dun barco, nun mar horrible, con xente dunha tripulación que pasan cousas, algas que comen xente. Sigue habendo algas que comen xente, sigue habendo monstruos marinos, etc. Pero, en realidade, a historia transformase nunha historia que é unha reflexión sobre a violencia, sobre esta sensación de aislamiento e intimidade que eu sentín cando estaba na auga. E que, como que, sentime como bastante recollida por bueno, son ese tipo de persoa que se engancha a eso. Entón, non sei se é algo bo ou malo, pero en realidade simplemente quería falar un pouco da miña relación co mar. E por iso, ao final, o sentimento, a pesar de que a obra non está como ubicada en un sitio físico, pero séntese como eminentemente galega, non? Isto é algo que falei moito con Kiko. Estou bastante contenta de que se sinta tan persoal e que ao mesmo tempo pois sí que fale de temas bastante universais, non? E que sexa capaz pois de chegar a xente pois en Estados Unidos, en Brasil, porque ao final hai moitos... Ao final o planeta está coberto de auga. Hai moita xente que ten este tipo de relacións, ainda que os mares senzan distintos, non? Así que non sei, parece como algo que fixen ben ao final. Sendo unha historia tan galega aquí... Que eu nunca sei como van a recibir as obras que fago. Entón, non sei, sempre pareceme como moi sorprendente cando recibo feedback ou xente que conecta con algúns temas e tal. É verdade, como as miñas obras son sempre moi abertas e como que permiten certa especulación, porque o meu estilo como escritora non é de apostolar ou de dicir que pensar ou de cerrar todos os cabos, senón eu que quero é invitar a xente a participar coas historias e que traballen un pouquiño. E tiveches lecturas ou interpretacións que non agardabas? Sí, desde ese feedback? A máis flipante foi unha persoa que inventouse. A min, por suposto, esa é a súa historia. Entón, eu xa... A obra agora mesmo é a morte do autor. Eu xa non pinto nada aí, non? Pero esta persoa imaginouse que había unha personaxe principal que non saía no libro e que estaba no hospital despois dun intento de suicidio. E que estaba imaginando todo. Porque hai un par de viñetas como un pouco estranas e tal, que eran bastante metafóricas, e na súa idea surdiu así. Entón, ese tipo de reaccións tan brutais, non? De xente cando le... pois son moi satisfactorias como autora, non? Porque precisamente para min as historias que máis poso deixan son aquelas nas que ti participas con elas, non? Que non se trata simplemente de un xiriño perfecto para facer aí unha pirueta ou unha frase como super, non sei, ocorrente ou unha gracia ou calquer cousa, non? Para min as historias son algo máis que iso, son visitar outros mundos, tratar de sentir que pasas a outro lado, non? E despois, aínda que non recordes os nomes dos personaxes, o que a trama per se, pois sí te quedes con ese sentimento, non? Como unha narrativa máis emocional, non? Pois recordo parte desa melancolía desta obra, ou recordo que eran acuarela, as cores, todo ese tipo de cousas, como gústame bastante, non? Como que permanecen máis
no tempo. Cando a obra ten papa, e claro, con tanta auga, tanto mar, imposible que non te Che pape algo como... Che fago a traballar. algo como Sí, Anzuelo. bueno. Imos deixar acabar o debuxo a Emma, porque eu Sí. quería aproveitar a presencia de Kiko aquí, non só para lembrar que el tamén, hoxe, ten o seu propio bolo en Culturgal, senón casi como responsable de toda esta parte, Kiko, da presencia de banda deseñada que estamos xa tendo en eventos como Culturgal, non? Que é algo que creo que cada vez vai ocupando, non sei se o espacio maior ou o espacio que realmente lle merece. Bueno, realmente creo que Culturgal agora mesmo pasou de ser unha representación de unha parte da cultura a ser unha representación do que é a cultura galega, non? De feito, pois, se entrades nos stands, hai de todo. O sea, podes atopar cinema, teatro, música, libros, bonecos, videoxogos, hai de todo, non? E a banda deseñada tiña que estar. E a parte que Culturgal leva contando con nos dende hai 4 anos para amosar algo que nunca amosamos, que é isto, non? É os procesos creativos, é o tempo que leva a facer unha banda deseñada, e que nestes momentos eu creo que é moi importante, porque cas inteligencias artificiais aí coméndonos o terreo e o traballo moitas veces, incluso roubándonoslo directamente, pois é máis importante amosar a dificultade e a parte artesanal que ten facer BD, non? Que sigue tendo a parte artesanal por moita tecnoloxía que teñamos. Isto Sí, porque mira, ao final é a man, o sea, está debuxando exactamente igual. Totalmente, vamos. Eu, de feito, resultame máis difícil facelo en digital. Pero vaya. Sí, pero acuarela, non sei, Pero porque non, a acuarela é un inferno, pero polo menos non teño que tocar unha pantalla retroiluminada. A que hora imos poder ver a Emma debuxando en Ás 4 da tarde. Ás 4 da tarde. Sí. Ahora levarei a comer e rapidísimo. Nos imos non perder porque estaremos en directo a esa hora. E ti que tes hoxe? Hoxe teño asignaturas. Tiven bolo onte, de feito hoxe, si mercades ou vedes as miñas redes sociais, si mercades o Correo Galego... A viñeta de hoxe do Correo foi a que se fixo onte aquí. A viñeta de hoxe do Correo está feita no Culturgal e vai sobre cultura e sobre a relación dos galegos ca cultura. Entón, bueno, era tamén amosar un pouquiño pois, o proceso de facer unha viñeta diaria en directo e que a xente entenderá pois, a complexidade que ten, non? Pois crear unha idea, debuxala en moi poquinho tempo, porque, por desgraza, os medios de comunicación cada vez son máis rápidos, non? E as noticias duran moi pouquiño, entón, pois, as viñetas tamén hai que facelas nos tempos actuais. Pois a Silveira non son 4 trazos, Non, pero, bueno, son xa moitos anos e vou aprendendo a facelo nunha hora e pouco o traballo gráfico, porque o que máis leva, xa o decía onte, realmente é pensar a idea. O máis complexo do humor gráfico, incluso na BD, é saber que queres contar e aprender a contar cousas novas, non? E a sorprenderte primeiro ti para poder sorprender os lectores. Logo, debuxar é técnica. O sea, non ten maior dificultade que a iso, non? Ten moito mérito, tal como esta actualidade, que lle dedicases unha viñeta a cultura e a Culturgal. Porque anda que non haberá temas. Podemos ver o debuxo? Sí? Aí está, só lle falta acuarela, teníamos unha viñeta perfecta de Anzuelo. Como sería, Anzol ou como... Temos que falar desos. Xa falaremos. A mí Anzón gústame, o que pasa que é verdade que o logo ten aí certa cousa. Claro. Que conste que en inglés é Anzuelo en castelán tamén. Ah, sí? Sí. Pero bueno, galego... Pero bueno, podemos darlle unha volta. Cousas que vos Damos deixamos unha para volta. que negociedes. Emma Kiko, graciñas de verdade por estar Esta aquí non con é nós. Moitísimas gracias. Grazas aos dous. Grazas. Hai unha excursión de pensionistas que veñen a Galicia a un pazo e polo medio está este señor. E entón empezanse a montar cousas ao redor desa posibilidade, aparece un poli vasco, unha poli catalana, empeza todo o mundo a sospeitar de todo o mundo e hai unhas mulleres que deciden ter unha segunda oportunidade na vida
senten a chamada do roubo tamén. Queríamos contar esta historia dende o humor, porque nos parece que era unha forma, un thriller podía estar ben, de feito nos presentamos dous proxectos, un era máis thriller e este era comedia, pero como que chegamos á conclusión entre todos os coproductores, porque nos coproducimos con eles tamén, en que meternos na comedia estaba ben. Entón, pesa a comedia. Efectivamente, hai roubos, bueno, de feito, o último que fixemos foi no Louvre, recordarás que hai uns meses foi esta banda tamén. Foi se vos a man coa promo, sí. Foi esta Sí, banda, alá fomos nós. alá fomos nós tamén ao Louvre, que precisamente cando foi ese roubo foi moi gracioso porque, bueno, nestes chats de WhatsApp que todos temos cos restos de produtores da serie, decíamos isto, bueno, se nos chegades a presentar un proxecto no que o roubo é no Louvre, tal e como foi ese roubo, decimos, por favor, o sea, traballade un pouco máis este guión. Sí. Bueno, entón, creíamos que a comedia era a forma de entrar neste proxecto. Había outra cousa que tamén queríamos que estivera presente dentro da produtora, que é o tipo de protagonistas. Non? Falaba María de que un grupo de excursionistas do Inserso, que vai nese autobús, que é un símbolo tamén do propio espírito dos xubilados, porque, como vedes, é un autobús de época, pero que ten un motor novo, quero dicir, hai esa metáfora de por fora maravilloso e por dentro cun motor recén posto, e queríamos que os protagonistas foran tamén xente, bueno, de a partir dunha idade, digamos, pero que foran os protagonistas e que foran protagonistas de historias tratados sin condescendencias, sin esas formas que moitas veces aparece a xente a partir de cada vez máis abaixo, non? A partir dunha idade que enseguida aparecen na ficción ou no audiovisual, e sobre todo se son mulleres, bueno, tratados dunha forma que eu non comparto, non? E esta serie tamén trata de rachar, nese sentido, algún tipo de estereotipo que creo que está que se rache, non? Por fin temos un produto que, ademais, feito dende a comedia, que ten unha vocación, bueno, de chegar ao gran público, que reflexa dunha forma moi natural esta gran mensaxe, que a mí me parece, Luis, que tamén hai unha mensaxe casi política, non? Que como, Sí, de concordia. claro, Totalmente. a ver, ser bilingüe é unha riqueza, vivir nun estado no que existen varias linguas é unha maravilla, non é un problema, e ademais a convivencia entre persoas que comparten linguas, pero que ten linguas diferentes, tamén é unha maravilla. Entón, aí me parece que no momento no que estamos, introducir mensaxes desta natureza, e insisto, dende a comedia, dende a convivencia, me parece que hai, exactamente, que hai unha carga de profundidade aí que a mí... Normalizar. Claro. Como está na sociedade. Sí, efectivamente. Entre nós a concordia foi absoluta, foi divertidísimo, uns escoitábamos aos outros falar, bueno, especialmente cando falaban os vascos, que había así como unha... Silencio reverencial. Sí, un silencio de... A ver si pillo algo. Bilbo, dixo Bilbo. Un aprendizaxe máis alá do proceso profesional, non? De descubrir, primeiro, a normalización e a implantación das linguas nos outros territorios históricos. Estivemos localizando, gravando, presentando cousas en Euskadi, falase moito euskera en Euskadi, con toda a normalidade. Quero dicir que a veces hai ese aspirador madrileño, se me permites aquí un pouco de ferrete, que me tira aí un pouco, ese aspirador madrileño de ver as cousas dende Madrid, que en canto levantas a vista e respiras aire, daste conta de que a vida transcurre de outra forma, non? Creo que, ademais, temos moitísimas cousas en común. Ao final, estamos arriba, na parte alta da península, estamos na parte exterior do donut, non? E todos temos un sentido de humor así bastante retranqueiro. Creo que o entendimento foi absoluto. E a verdade que a experiencia e a relación de tratar ca xente que está en ficción tanto en 3CAT como na ETV foi estupenda, algo que eu xa personalmente como profesional, pero como persoa tamén xa me levo, non? O sea, que hai que mezclarse, que hai que mesturarse e que na mestura está a riqueza. 2:18, en menos de 2 horas vai estar Emma Ríos pintando en directo aquí en Culturgal. E a nosa compañeros a continuación, Fina Casaterrei, como estás, Fina? Hola, moi ben. Encántanos as conexións que se nos producen entre invitados e invitadas ao longo destes 3 días de televisión. Ti con Óscar Ibáñez, que foi con quen arrancamos hoxe, te suma tamén. Pois sí, e con Quico da Silva tamén. Tamén, cos dous. Pois sí, cada un por un lado. Con Óscar Ibáñez fixen unha curta que esa foi non a primeira que fixen, pero sí a primeira que dirixín, A última moeda. Óscar, por suposto, fai do que é, de un bo músico, ten un diálogo con esa nena sen palabras que a min pareceme delicioso, e convido a quen nos estea neste momento vendo a que mire
a curta, bueno, Que dura está na uns rede, 20 minutos, que se está pode- nas que se- redes, sí. Curta non é, o sea que ainda hai Curta que... non é, ainda non é moito, non. Pero foi unha bonita experiencia, sí, sí. E con Kiko? E con Kiko, pois vai sair próximamente un libro que se chama Chúpate da. Eu fixen o texto e as ilustracións, ambos os dous estamos satisfeitos desa maridaxe, dese matrimonio que armamos para facer ese libro. Igual o temos para o Vindeiro Cultural ou antes xa? Antes, incluso, sí. Bueno, para o Vindeiro Cultural, Seguro, porque non? ainda seguirá Sí. aí, non? Sí, sí, espero. Como ainda sigue aí, este libro de Fina Casal de Rei, en este caso coas ilustracións de Xosé Covas, que é Filla das Ondas, que onte tivo ocasión de asinar no stand de Calandraca e que nos permite unha viaxe por Pontevedra, que eu diría que son dúas viaxes, non? Unha viaxe xeográfica e unha viaxe temporal. E, ademais, creo que nos permite facelo de diferentes maneiras, tanto aínda que chova, como dicía Saramago, un día de choiva e tampouco un día de sol. Saramago non, Pessoa, e non se pode mentir aquí. Bueno, Pessoa decía, un día de choiva é tampouco como un día de sol, os dous existen, cada un é como é. Pois para este libro, un día de choiva estaría ben para lelo sentado nun sillón e con calma, na casa ou nun sitio cómodo. E un día no que non te mollas, pasear e ir gozando, creo que con calma, podendo lelo a anaquiños, abras por onde abras, pola páxina que queiras, porque eu empecéi pola Praza da Peregrina, pero poderíamos empezar por calquera outro sitio. Outro sitio polo que eu empezo cando traio algún amigo, algunha amiga a Pontevedra é facendo subir a Santa María, que moitos pontevedreses non subiron nunca, ao campanario de Santa María. E dende ali imagino ver a Moureira de antes, deses séculos XVI, XVII, de tanto esplendor, aqueles barcos de gran calado, os arroases saltando polos arcos da Ponte do Burgo, ou é que Pontevedra é material literario, xa o foi para novelas extraordinarias, pero imagina o cruceiro que está agora na Praza da Leña e que no século XV estaba no medio e medio da Ponte do Burgo. E ali era onde bautizaban os bebés que nacían mortos. Imagina esa escena, unha nai cun bebé en brazos, agardando que viñese o primeiro transeúnte para que fose o padriño ou a madriña dese bebé e poder enterralo en Campo Santo. Ou sexa, imagina que cousas, pero bueno, tamén outras menos tristes e máis... o mellor máis, digamos, simplemente máis animosas, máis ledas, pero na literatura, a literatura é para baternos un pouquiño, non só para as cousas amables, é dicir, é para sacudirnos tamén nas conciencias. Eu aquí teño a sensación de que te eches o gustazo de poder poñer negro sobre branco todo eso que imaginas cando vas a eses sitios, non? Pois sí, sí, e ademais esta é unha nova edición con moitas cousas que cambiaron, porque a primeira foi, hai agora mesmo 26 anos xa, foi non 1999, e dende aquela Pontevedra sigue viva, Pontevedra cambiou, mudou en moitas cousas. Hoxe os coches non invaden o centro urbano, hoxe o Museo de Pontevedra ten 7 edificios que antes non tiña, hai o centro de interpretación das torres arzobispais que antes non había, por exemplo. Hai moitas cousas que mudaron, entón está adaptado. E, ademais, na editorial dixéronme, tes 10 páxinas máis. Ti sabes, non, 6 páxinas máis. Ti sabes o que significa? Quixen empezar a poñerlle cousas que non estaban, como aquelas touradas no mar das que falaba Filgueira, que cercaban os arroases cunhas redes que ían dunha banda a outra do río, e nas festas da Peregrina
dende as barcas e dende a beira, tirabanlle pedras, clavábanos cos arpóns. Eu imagino iso igual que as corridas de touros, para min como algo terrible. Totalmente, visto desde Entón, por fortuna xa non existen, pero sí que as houbo. E por que non contar ese tipo de cousas, ou aquela pesca ao cerco real con 100 homes para poder estarricar aquelas redes, vamos, que ocupasen toda a ría e logo ir como cercándoos. Pero non deu tempo máis que a facer respirar máis a historia. É dicir, a primeira vez non podía pasarme daquelas páxinas, tiña que contar a historia de Pontevedra ficcionada, con personaxes, como quen conta un conto, un relato. E non podía pasarme daqueles caracteres. É dicir, eu sentíame así. Pero por qué? Por que non te deixaba? Tiñas todo contado? Non, porque quería máis, quería contar máis. E o que fixen desta vez foi deixar que as personaxes e que as propias prazas respirasen. É dicir, non meter máis, pero aquilo que estaba, deixarlle máis sitio para que estivese sentado, cómodo, como quen se senta cómodo sentado, como estou eu agora mesmo aquí, ben sentada, pois así. Entón, goceina moito máis. E logo, todos teñamos a idade que teñamos, eu xa teño moita, imos aprendendo cos anos, seguimos aprendendo, a sociedade sigue cambiando. A min tocoume por fortuna, oxalá siga así, para ben en moitísimas cousas. Entón hai matices nos que eu non reparaba, eu xe reparo. Ás veces unha palabra, coa forza que teñen todas elas, depende como a poñas, ten un significado outro. E, por exemplo, que cousiñas quixen eu cambiar cando os protagonistas, aunque Pontevedra sexa o pano de fondo máis protagonista, tamén hai personaxes que teñen certo protagonismo e que non... Mariña, a serea, é Froiá, descendente dos Mariño de Lobeira, como tiña que ser, do mar. Entón, esas personaxes, xa non sei o que ia dicir, de tanto querer contarche... Das palabras que cambiaches neste tempo, de como cambiaron as cousas en todos estes anos. Pois, por exemplo, hai un momento no que Froiá lle di algo a Mariña e eu tiña, e Mariña obedeceu, que parece que non é nada, pois non é o mismo, obedeceu que e Mariña aceptou. O mesmo que decir que Mariña, unha das virtudes, pois mira, que era moi guapa, non, era moi intelixente. Ademais, esas cousas pequenas axúdannos tamén a ir creando na xente máis nova, que está aínda formándose, pero tamén en todos nós, unha maneira de ver o mundo máis igualitaria. Cando che dean 6 páxinas máis dentro de 20 anos, ainda cambiaremos máis cousas. Pois, oxalá que sí, e que sexa para ben. Eu imagino que outra das vantaxes, ademais, contar cos debuxos de Covas, non? Unha maravilla, unha maravilla. Un gran ilustrador. Eu xa fixera máis cousas con Covas. De feito, en principio, quen me propuxo foi a editorial. Si estaba de acordo, digolle, pois mira, tería o escollido se vos non o dixerades. Creo que fixo unhas magníficas ilustracións e, aparte, esa relación directa que tivemos antes de publicar o libro é un luxo. É un luxo que tanto foi coa editora, con Calandraca, cando ia vendo como ia quedando o corpo de letra, como tanto nesas cousas, como logo cas ilustracións, poder velas antes, poder decirlle, Xosé, Covas, mira que aquí non pode ser, a fonte no século XVI estaba noutro sitio e non estaba onde está agora, tens que poñela onde estaba. Ou vamos, aquí falta a fonte que nese século onde estaba. Ou cando publicamos ou cando se fala das fontes de ferro que viñeron para aquí dúas de Francia, foi no 1887, se non me trabuco, dúas encargadas en Francia, pero logo encargaron 3 máis xa en Vigo, nunha fundición en Vigo, pero exactamente iguais. Mira que tiñan, na época en que se fala, tiñan lingua, non tiñan esa villa que teñen hoxe,
pero a lingua roubaronlla, como era de bronce, pois roubaronllas, e digo, mira que cousas, que metáfora tremenda, roubaronlle a lingua, que non nos rouben a nosa, digo. Pero el tiñalle posta a villa que a que lle viu el paseando por Pontevedra, porque el vive na Coruña, e non a ten. El maravillouse descubrindoa. A sensación del tiña que ser moi distinta da miña, que para min Pontevedra é como para Castelao, aunque eu non soubese dicilo de maneira tan bonita. Entón, el, claro, debuxoulle aquela villa que ten hoxe, e digolle, non, que tiñan unha lingua, e tal, esas pequenas cousas. Foi un luxo, foi como, sempre o digo, como asistir ao meu propio parto. Antes, na miña época, cando eu tiven o fillo e filla, non había esas ecos que fan hoxe, que dende que empeza a formarse podes ir vendo todo, esa maravilla da técnica. Antes non había, nin siquiera sabía se era neno ou nena ata que nacía. Pois eu aquí puiden ir vendo todo, puiden ir vendo todo o proceso, mesmo tiven a oportunidade de xogar coas palabras e con Manuela de Calandraca decía, Fina, se puideses cambiar esta frase, porque que así a ilustración vai a toda a páxina, na seguinte quedaría, wow, cambiala de sitio. Entón eu barnaba, pois como podo facer para que non perda, que do revés, que gane, para poder dicir, e cando atravesaron a porta de Trabancas e se atoparon con, e aparecen nas ilustracións, a Praza da Ferrería, con San Francisco, con todo, pois esas pequenas cousas tiven a oportunidade de vivilas así, pouquiño a pouco, con eles. Iso axúdache a valorar máis o traballo dun editor. Cantas persoas hai detrás para que un libro quede así de guapo. E así de bonito como está. E que ben o contas, Fina, de verdade. E como se nota o amor que tes por esta Filla das Ondas, un libro editado por Calandraca, escrito por Fina Casal de Rei, ali, por Fina Casal de Rei, e dibuixado así por Xosé Covas, que nos invitamos a todo o mundo a que comparta, e que eu creo que, ademais, un bo xeito para rematar, e que todo o mundo saiba, bueno, esa especie de encantamento que fai Mariña, non? Para irnos de viaxe. Que che parece? Pois sí, como non. Acordaste del seguro aínda, non? Nairría, Paimar, que había neste lugar? Paimar, Nairría, que era o que aquí había? Pois quen queira descubrir o que aquí había, teno todo en Filla das Ondas. Fina, un placer terte connosco aquí, de verdade. Igualmente, moitas grazas. Digamos que pista 4 era esa cuarta pista, xa alén das 3 pistas superamos eso, e esa pista un pouco máis intimista que descubre outros espacios como a rúa, como o teatro, onde se fai un circo un pouquinho diferente, como facemos nós, nos que tamén hai unha dramaturxia, tamén contamos cousas e tamén movemos as emocións. Este non é un espectáculo moi político, pero sí que falamos, os malabaristas, digamos, cando xogamos as bolas no aire, van describindo uns debuxos. Esos debuxos nos chamamos patróns. As nosas aboas entendeno perfectamente porque tiñan os seus patróns de costura. Entón hai que seguir como unha especie de procedimento. Entón, isto dos malabares levámoslo un pouquiño a outros extremos da vida. Entón, ao final temos 3 personaxes que están un pouquiño tolos polos patróns e necesitan... Como somos payasos tamén, pois gustanos romper esos patróns. No, e o que realmente é moi bonito é que veña o premio para Galiza. Que hai moita xente facendo moitas cosas moi interesantes, non só Pista 4, sino moita xente facendo cosas no sector de circo aquí en Galiza. E é un orgullo que veña para Galiza e é un premio que compartimos con toda a xente do sector de circo galego. E nos posiciona, nos visibiliza a todos ao sector, non a nos únicamente, porque tamén nos, Pista 4, traballamos con moitos artistas de aquí da escena circense galega e da escena galega. Entón, quero dicir, non somos os 3. Pista 4 é moita xente que traballan nas diferentes producións. Entón, é un premio para todos. Pero ao final somos todos unha comunidade de circo e despois, pois, bueno, como que estás en diferentes caixóns e vas intentando facer cosas xuntos e intentar remar para que vaya mellorando o sector. Culturgal é o segundo ano tamén que nos acolle e que onde tivemos unha mesa sobre o Estatuto do Artista, outra mesa sobre dramaturxias ligadas ao novo circo e mañá está Paula Quintas con unha peza como unha
cápsula conferenciada, modo conferencia, que tamén estará aquí no Culturgal. Ou seja, que temos unha extensión co Culturgal. O payaso é o que fai do fracaso a súa forza, non? E a verdade é que se te dedicas ao sector cultural, o fracaso está aí, quero dicir. O que pasa é que isto despois dun premio nacional xa non queda tan creíble, eso hai que... No, pero hasta chegar ali... Claro. Sí que é verdade que como está asociado sempre co circo, como que a xente que practica o circo vende das familias, ¿no? Pero isto mudou moitísimo. E agora calquera persona pode achegarse á nave e probar calquera das disciplinas, se hai cursos Hai de todo, sí. Eu a partir dos 80 non recomendaría as acrobacias. Da década ou da idade? Da década... A partir de que un cumple 80 anos, as acrobacias non as recomendo moito. Tienes que aprender a facer dos, primero con una mano y luego con la otra. Eso. Y ahora cada outra. Mesturar. Y después, pues pones dos en cada mano. Eso, y aí faz. Y después, pues... Y cae o chan, porque esto... Y cae o chan, y si cae o chan, pues puedes aprobarlo. Claro, tú dices ao teu amigo, mira. E logo dices, espera, agarra. Mira, espera, que me sae. Mira. que caian os vemos. E al final se sae. Eu non sei se con isto imos facer malabares. Eu non me arriscaría demasiado, verdad, Sanín? Non é recomendable facer malabares con estas cousas. Podes intentalo. Intentalo sí, pero dai a conseguilo hai un mundo, non? Sí. Bueno, ese é Sanín, coñecidísimo artesano, fabricante de instrumentos de percusión como os que temos aquí en riba da mesa. É un dos nosos invitados, outro é Diego Valeiras. Que tal, Diego? Benvido. De Espazo Valeiras. Diego, ten un negocio que non abunda demasiado, non? É bastante escaso, pero tamén é bastante específico. Entonces, cando tes algo moi específico tamén é normal que tamén sexa escaso. Referímonos a trezo, escenografía, a que se dedica Espazo Valeiras? Espazo Valeiras dedícase, por un lado, ao diseño e confección e elaboración de vestiario tanto para cine, teatro e televisión, tamén a luguer de vestiario, porque sí que é certo que en Galicia facemos moitísimo audiovisual, hai moito cine, hai moita televisión, hai moitos programas, pero sí que é certo que non había toda agora unha empresa específica da luguer de vestiario para este tipo de producións. Entón, o que traemos este ano cultural é precisamente esa parte de Espazo Valeiras que se dedica precisamente á confección, elaboración e a luguer de vestiario para cinematografía, para audiovisual, e logo despois son director artístico, o sea, fago series, televisión, cine, andamos aí entre o vestiario e a dirección de arte e a escenografía. O sea, aquí hai vexo unha complementación polas dúas partes, non? Sí, perfectamente. Porque para tocar isto hai que vestir de alguma maneira determinada ou isto pode facelo calquera? No, tamén desnudo. Tamén desnudo? Sí. Hai casos? Sí, coñezo casos, pero non son... Non sei se son para contalos, non? No, me parece que non se pode. Eu clientes así non teño moitos. Desnudos, claro, espidos non me compensa económicamente. Igual chegan espidos e logo saen cargados, non? Bueno, podría ser. Que supón para dous ámbitos como os vosos ter presencia aquí en Culturgal? Non fai falta que respondas. Pois... Eu penso que Culturgal é o lugar onde temos que estar, onde é un evento... Eu veño sempre con moita gana a Culturgal, porque está xusto a xente que quero ver e que quero que me conoza. Entón, para min Culturgal é casa. Sinto que son un dos habitantes desta casa, na que interactuamos e nos entendemos moi ben, porque, inda que sea moi diferente o que el fai do que eu fago, traballamos co mesmo público, traballamos con artistas, traballamos con xente que se relaciona co espectáculo, ca música, co teatro, e penso que é un lugar necesario, imprescindible. E creo que temos que conseguir que xente que non o coñece ou que non aposta por el, sí que o faga, porque que Culturgal sea grande e estea moi presente, moi vivo, é imprescindible para nós. E para ti, Diego?
Realmente é o meu segundo ano, eu viñen o ano pasado por primeira vez, quería vir, o pasa que, bueno, por X motivos nunca ou chegaba a estar de as convocatorias e o ano pasado entereime a tempo e, bueno, pues este ano vou. Sí que é certo que hai moitos compañeiros que teñen un rédito inmediato pola venta de produtos e tal, pero, por exemplo, no meu caso, eu son exhibidor. O sea, eu non vendo nada, a xente non pode vir ao stand e comprar. Sempre que ves algo moi chulo non está a venta. Non está a venta. É dicir, o que hai é unha mostra do meu traballo con, digamos, con un rédito a futuro. É dicir, o que tú o que eu estou ensinando, o que tú estás vendo no stand é algo que a ti como profesional che pode interesar no futuro de decir, quero facer unha produción de teatro, dicer, donde podo atopar alguén que faga vestiario? Ou quero facer unha curta metraxe, quero facer unha longa metraxe, un programa de televisión, ou necesito un vestiario en concreto, dicir, é ese tipo de contactos e esas interrelacións que moitas veces sí que fan falta entre diferentes profesionais, é dicir, pois si nin ten a... Búscame un traxe que me quede ben para esta pandeireta. Claro, ou eu si teño un concerto ou teño que vestir a determinada, imagínate, un grupo de pandereteiras e que se están iniciando, digo, a donde poden ir? Pois hai un contacto directo neste caso con diferentes profesionais. E logo moita xente que ven o Culturgal que eu realmente a miña experiencia do ano pasado foi moi positiva porque ese rédito a futuro funcionou. É dicir, eu tuve varios proxectos que saliron precisamente do Culturgal, do encontro entre profesionais que viñan buscando e digo, a ver que hai no Culturgal, que é o que temos no Culturgal e que é o que pode funcionar coas diferentes empresas que se poden presentar. Sí que é certo que fai falta empuxalo un pouco máis e que haxa máis presencia de productoras, de cine, de televisión, de teatro, que eu voto de menos que este a Asociación Galega de Compañías, Escena Galega, que a Academia do Audiovisual non teña un stand, que a Asociación de Actores non teña un stand, que moitas compañías de teatro non teñan un stand, porque hai unha compañía de teatro con un stand. Entón, sí que voto un pouco de menos que haxa máis profesionais do sector da música, produtoras de música, decir, que consideren o Culturgal como algo propio donde poder encontrarnos unha vez ao ano todos os profesionais, non só o público xeral, sino tamén todos os profesionais que conformamos o tecido cultural do país. Sí, sen dúbida. Porque ao final cada un ca súa empresa precisa de moitos servizos e moitos produtos que tamén están aquí. É dicir, se eu preciso facer algo de vídeo, aquí vou a atopar xente que tamén ven a visitar ou que ven a ofrecer o seu servizo. Ilustradores vou a atopar, se quero facer algunha colaboración, vou a crear esa rede que é imprescindible para nós e que ademais que é necesario que nos sustente, e vou a decir algo un pouco... que nos sustente sen necesidade de ningunha administración. O sea, porque esa rede é moito máis sólida, é moito máis potente. E cando estás aquí, percibes iso, verdad? Non vai a salir todo o que se quere, pero el, por exemplo, ten clarísimo cal é a razón principal pola que debemos estar aquí, que é por a presencia, que nos dá un rédito non inmediato. Eu tamén teño venta directa e sí que é un rédito inmediato, pero non é eso que busco. O que busco ter presencia, que a miña marca, sea recoñecida e que xusto a xente que ven aquí recoñeza a miña marca é algo que ten moitísimo valor, moito máis valor que se vou a un... Bueno, non sei poñer o exemplo, pero se vou ao fútbol, a mí me importa menos que no fútbol me recoñezan, porque non é o meu espacio. Non fabricas balóns. Eu quero que un escritor sí que sepa de min, porque me vai, non sei, penso que é un contacto moito máis interesante. Te cantos anos levas vindo? Un montón. Todos non. Pero case. Todos non, pero moitos. É que non sei. Se che digo a verdade, non sei cando empecé. En canto puden vir, vin. Despois houve como un aumento tamén do número de artesáns que empezaron a vir, ou agora hai un poquinho menos. Pero estou moi de acordo con el en que ten que haber moita máis presencia de moitos sectores relacionados coa cultura e que a veces faltan. Non todas as compañías de teatro teñen que vir todos os anos porque non teñen necesariamente que ter algo novo que mostrar,
pero penso que sí que deberían estar, deberían facer o esforzo, non? Senón o deterioro do noso tecido é algo que nos ten que preocupar e xa temos o espacio, xa temos o evento, temos que tratar de cuidalo. O difícil é conseguir que empece. Unha vez que está funcionando, só hai que mantelo vivo, é máis fácil, empezar unha cousa de cero é moi complicado. Non sei se hai outros eventos parecidos noutros lugares, pero este para min é especial. E entón penso que todos os que andamos neste mundo relacionado coa cultura deberíamos telo como algo necesario. E unha equivocación que teñen algúns é tratar de conseguir ese rédito inmediato. Veñen un ano e non venderon tantos discos como contaban. É que ti non ves aquí a vender discos nin a vender espectáculos, ves a decir que estás. Claro, ves a facer marca, a ensinarte e decir que estás. E a partir de aí, recoller. O sea, é máis unha sementeira que... Claro. Eu considero unha sementeira. Para min vir é sementar. A mí gustame, de algún xeito, visibilizar esa realidade que falabades vos a través da xente que está pasando pola tele, non? Por exemplo. E creo que por aquí xa tivemos estes días algúns clientes vosos, por exemplo. Pensión incompleta, equivócome? Pensión incompleta, eu son o director de arte de Pensión Incompleta. E, pois claro, precisamente é un produto novo que sairá na Televisión de Galicia na primavera, máis ou menos, primavera, de cara ao verán, non sei. Xa nos diches algunha pista máis das que nos deron onte? Non sei exactamente as datas, pero sí que é certo, a previsión é que sale a principios na primeira metade de 2026. E ese encontro entre Voz Audiovisual, produtora que traballo habitualmente, con outras productoras, con outros profesionais, porque imagínate que ven calquera productora que se acaba de crear, que se acaba de instaurar, que acaban de empezar o seu camiño e non saben onde conseguir vestiario porque non teñen fondos aínda. É dicir, poñer en contacto a unha persona ou unha empresa como a que eu teño con unha productora que se acaba de crear, por exemplo, é un bo sitio para atoparse. E produtoras consagradas tamén é o punto de atopar novos valores, novos talentos, novas empresas, é dicir, todo se está creando continuamente, polo tanto, non é lo creo, me instauro e aquí me quedo eternamente, sino que poder movilizarse e estar presente en feiras como estas, o que che fan é que tes unha maior visibilización e iso axuda moito a facer os produtos. Eu supoño ese exemplo, se teño que preguntar cantos dos músicos que andan por Culturgal levan instrumentos de Sanín, creo que non rematamos o programa hoxe, non? Se temos que facer o listado completo. Nunca digo, hai algún caso no que son eles os que o din, pero nunca digo, non fago... Non, prefiro mantelo por eso, non máis te vou meter no lío, ademais así aforramos non deixar a ningún fora. Pero como non sean todos... pero sí, hai un montón. A ver se temos que dicir o que non a leva para mandarlle un recado a ver se o colle. No, eso tampouco, que cada un ten dereito a equivocarse. Bueno, claro que sí. Gracias a Dios ao meu oficio... Bueno, a Dios. Por fortuna, o meu oficio ten moi boa saúde, e ainda que sigue sendo tamén unha cousa de nicho, é un nicho que cada vez medra. Traballamos para iso, para que medre. Ao final, o que me move é que a xente poda acceder a un instrumento para poder practicar a música tradicional. Ao final é o que máis me alimenta, non? Pero vexo que hai relevo, que non pasa en moitos oficios artesanos, non pasa, que estamos a piques de ver desaparecer moitos deles, non? Pero cando dis que hai relevo entre os músicos, entre a clientela, ou hai relevo tamén no propio oficio? No propio oficio, sí. Evidentemente, nos músicos tamén todos somos conscientes de que hai unha presencia da música tradicional enorme. E un uso moi común e moi cotidián, que, basicamente o que pasou toda a vida, non é nada, non estamos inventando nada, simplemente estamos reconstruindo ese xeito no que nos vinculábamos socialmente, non? A música tradicional basicamente é para iso. Pero sei que podemos estar tranquilos, agora non hai forma de atopar un fontaneiro, non hai forma de atopar un electricista, pero sempre imos atopar alguén que nos fa unha pandeireta. Non deixa de ser tranquilizador tamén. Medrou moito o meu oficio. Eu, cando empecé, fun o cuarto que facía pandeiretas, e agora perdín a conta máis de 40, quer dizer, eso non pasa en casi ningún oficio artesano.
E iso é ben, iso é ben. E iso tamén é denota que, efectivamente, a xente merca instrumentos de percusión tradicional e gaitas e zanfonas. A zanfona está sempre a puntos a piques de reventar e é, sin dúbida, si dúas persoas consiguen encontrar o xeito de que un instrumento sea máis asequible, máis fácil de conseguir, non teñes que esperar 3 ou 5 anos por un instrumento, sen dúda vai a ser unha revolución. Iso é o que se tarda hoxe en día? Sí, e máis. Vamos, é que nos temos unhos artesáns da zanfona que venden por todo o mundo e que teñen unhas listas de entrega enormes. Pois a zanfona é o noso Rolls Royce. Total, Sí, non quero pensar así, pero sí. Que Galicia é un referente, E o que pasa é que non somos moi conscientes. Cando andas polo mundo, sí que te das conta que a música tradicional galega é moi potente, é moi atractiva, tamén no eido dese tipo de música. É como atrae moito e cautiva e é moi apreciada, non? E funcionamos como referentes da música tradicional en toda Europa. É dicir, non hai ninguna nacionalidade que non sea un Estado, como pasa no caso de Irlanda, que teña a potencia da música tradicional galega. Que non podemos comparar con ninguén e todo o mundo pode pensar no flamenco. O flamenco non é exactamente iso. Pero a nosa música tradicional sí que é a voz do pobo de Galicia. E a presencia e a naturalidade ca que exercemos esa voz é algo que non sucede en ninguna parte. En ninguna parte. E que non está de máis recordar de Candomez, porque seguro que non sei cantas veces se nos esquece ou non somos realmente conscientes diso. Exacto. Porque pensamos que a normalidade é o que temos nós. E para nós é a normalidade. Pero é algo excepcional. Nós, a diferencia de outros povos, que coidan e preservan a súa música tradicional e a súa cultura, nós temos unha cousa diferente que é que a practicamos. E a practicamos con naturalidade, con normalidade. E neso nos fai diferente, sí. Pois son dúas mostras de entre tantos outros especialidades, entre tantos outros negocios, entre tantas outras empresas ou artesáns que temos tamén aquí en Culturgal, os que lles agradecemos moitísimo que os estean connosco. Entendo que os prazos de Espazo Valeiras non son os mesmos que os de Zanfoña, non? Senón paralizaríamos o audiovisual. Os prazos, no meu caso, os prazos moitas veces son de 2 meses, logo é un mes e ao final son 15 días. No, adiantamos todo isto e implica acelerarse e noites de costura, bastantes noites de costura. Pois moitísimas grazas por estar os dous aquí, de verdade. Sanín, Diego, unha mágoa que non teñas a venta as cousas, porque a saia de onte iba che preguntar o prezo, así que algo que me aformo. Moitísimas grazas aos dous, de verdade, por estar aquí connosco. Todo que cae a cesta é peixe nesta peli, porque, bueno, foi pensada así moi pequeniña, era unha peli casi para tele. E entón, pois, para min xa vela nunha sala de cine era moito máis do que a priori se esperaba e eu creo que está gustando un montón e iso a min faime moi feliz. Ten como moitas vidas, porque os institutos, de repente, os profesores de cuarto de la ESO dixeron, ostras, que damos o realismo en cuarto, que así os rapaces se lles fai máis entretido. Entón, bueno, pois están indo moitos institutos a vela. Entón, din, madre mía, o sea, unha muller de 1880, máis moderna ca nós, cunhas mensaxes que nos interesa moitísimo escoitar, que nos animan, ela, a verdad que ela impactalles moitísimo. E despois, a relación que tiña Emilia co seu corpo. Eso a min é o que me parecía máis interesante. Eu creo que o que estou máis orgullosa da peli porque non busquei ningunha Emilia máis nova do que era en realidade, casi máis ben Lucía é ainda maior do que era a Emilia daquela, e non buscamos unha actriz delgada, que iso... O sea, neste tema e con esta película sempre se me dá o debate de falar de corpos normativos. Eu paso de decir que ese corpo é non normativo. O non normativo é ter unha 36, estupendo se a tes. Eso non é o habitual. Entón, buscamos un corpo normal, pois cos seus quilos. Bueno, de feito, Lucía estaba casi máis delgada, eu lle pedín que por favor non adelgazara, agora está ela moito máis delgada que cando fixo a peli.
E iso, eu creo que para elas é importantísimo, para as mulleres que ven a peli, para as rapazas novas. Foi moi grato rodala, e o recorrido está sendo moi bonito, pero a min o que máis me está gustando é o contacto co público, o sea, o moitísimo que gusta. Eso sí que me ten moi contento. Eu ainda estou agardando por camisetas con algunhas das frases de Emilia, porque Emilia é moi camisetable, Sí. Entonces, bueno, a ver. Hai algún en concreto que che gustaría? Bueno, está de los aposentos, todo bien. No, esa é fantástica. Todo bien. Esa é... No, estou contentísima porque eu empezo a rodar en maio. A miña peli, sí. É unha película que Que se pode contar, a ver. que se pode contar. Mira, escribina con Victoria Teijeiro, que é a coprotagonista da Illa das Mentiras. E ela vai ser unha das protagonistas. O outro, si todo vai ben, a súa saúde sigue ben, é Antonia Resines, que xa faláramos hai uns meses, ti máis eu. E, bueno, creo que é unha película moi acaída nos tempos que vivimos, ten un pouco de thriller, humor negro, bueno, reivindica un tema pois, moi interesante, pero unha película é un artefacto que ante todo é cinematográfico, é entretido e especial, e que lle estamos boitando moitísimo cariño. Chámase Gloria e Olvido. E, bueno, aí estamos. 5 minutos para chegar ás 3 da tarde, unha hora fantástica para comezar a facerse a balance desta edición de Culturgal que pouco a pouco marcha. Camilo Franco, director, como estás? Estou. Estás. Non era unha pregunta retórica, eh? No, síntome un pouco holograma. Sí? Sí. Por qué? Porque non sinto o corpo. O sea, estou, respondo ás preguntas, levo 2 extintores comigo, pero sentirme, a ver a partir de xaneiro, que tal? Bueno, nos imos dar fe de que estás aquí de corpo presente, físicamente, non é un holograma, e podemos empezar xa a facer balance ou aínda hai que agardar? Bueno, eu sempre, na miña vida anterior, sempre decía que igual non son os directores dos eventos os que teñen que facer o balance dos eventos. Na vida anterior era cando escribía sobre eventos, non cando os organizabas. Efectivamente, cando escribía sobre eventos. Porque, ao final, a opinión que teña un director ou os datos que manexe un director son de parte, non? E estamos casi obrigados, desde o punto de vista xenérico da vida, a ser optimistas, non? Entonces, bueno, eu sempre digo que fagan o balance os demais, o público, sobre todo non un balance numérico, sino un balance de entrei, disfrutei, salín, entrei, aprendín algo, entrei, falei con 500 personas, e todo eso me parece que é un balance que realmente os medios de comunicación non poden facer nin as institucións, que é un balance que funciona. Por subxetivo. Sí, que en parte é un dos grandes obxectivos de Culturgal. E así a todo, como hai que falar, digamos, na convención da vida, eu diría que o director de Culturgal está contento, todo contento que pode estar, e ten zonas de insatisfacción que intentará solventar para o ano que ven, porque unha das cousas que fodeu Twitter é esta idea de que todo é para mañá, ou para hoxe mismo. E o público cultural non se construye así. Construíse durante anos, favorecéndolle as experiencias, permitindo que se equivoque, facilitándolle os acertos, e só hai que ver que realmente as programacións que funcionan no mundo cultural son aquelas que se manteñen no tempo. E o obxectivo de Culturgal é conseguir que a xente veña, aínda que non vexa o programa. Eu creo que ese é o gran obxectivo. Que veña a feira. Que veña, sí, que veña a Culturgal e que entre sin saber que vai ver e que logo se quede todo o día. Ese é o obxectivo real. Esa confianza que teñan os públicos, os lectores, os espectadores que veñan e que logo trasladen esa confianza ao conxunto da cultura galega. Porque, no fondo, Culturgal non é máis que un escaparate, incluso diría eu que limitado, para intentar demostrar a profundidade e a amplitude e tamén a diversión que pode facilitar a cultura do país. Limitado por espazo, por tempo, por as dúas cousas? Non, bueno, a ver, eu creo que no mundo agora mesmo só hai unha limitación que se chama diñeiro. Se houbera máis diñeiro, teríamos máis festival. Máis sitio, máis sitio, máis días, máis diversión, máis payasos, teríamos, non? Estamos limitados por eso e o que intenta Culturgal é exactamente o mismo que intenta calquera familia, é
priorizar cousas, non? Pensei que era evitar os cuñados nas escenas. Sí, bueno, eu, por exemplo, si me preguntaran un consello práctico, eu diría, vinde ao Culturgal e abandonade o resto das conversas que teñades nas cenas familiares, porque Culturgal está estratégicamente situado nun momento para fornecer as familias de argumentos, como, por exemplo, que opina Suso de Toro sobre Galaxia. Pois me parece que é un argumento divertido, moito mellor que adiviñar o futuro de Donald Trump, que é moi difícil de adiviñar. Entón, hai debates na cultura galega ben interesantes que poden permitir a unha familia discutir sin facerse dano, si chegar ao nivel de Ken Loach. Vamos. Entón, eu creo que aí hai, entre a música, sobre si Touriñán ou Chévere, sobre si Felisa Segade ou Falla Díaz, sobre si me gustou máis Magín Blanco como músico para nenos ou como músico para adultos, si a última proposta, si a última novela deste escritor vou acabar de lela ou vou deixar a medias. Todas esas cousas están en Culturgal e todas esas cousas alimentan unha maneira de estar, unha maneira de entreterse, que a mí me parece que forma parte casi obligatoria do estado do bienestar, porque a mí me parece moito máis fácil, moito máis divertido discutir sobre esas cousas que discutir sobre determinados argumentos que finalmente van a acabar nun enfrontamento. E, en cambio, a cultura ten unha gran ventaxa, incluso sobre o fútbol, que che permite opinar sin saber, pero ademais non te obriga ao enfrentamento. O fútbol obriga ao enfrentamento, curiosamente. Ainda que opines sin saber igual. Sí, claro, isto é unha das grandes facilidades das opinións, e por iso hai tantos tertulianos, porque tú podes opinar sin saber. Agora, informar, só podes facelo. Bueno, aquí tamén xa me surxiu un lado. Aquí xa entramos nun terreno sobre se podes informar sin saber. Estaba escoitando a Saniña Diego Valeiras, imagino, algunhas das reflexións que facían elas coinciden moito co que ti estás dicindo. Que si o sitio non hai que estar, que si o sitio do que se sinten formando parte, sobre todo que o sitio que hai que vir sen buscar ese rédito inmediato. Digo porque outra das cousas que tamén nos deixou Twitter. Bueno, porque esta mentalidade de Twitter e de que todo ten que ser para xa está acabando probablemente cunha construcción de cousas que históricamente necesitaron tempo. Entón, todo o que eles decían tiña sentido, incluso ten sentido, aínda que non coincida coa opinión do director, porque eles son usuarios directos de Culturgal e saben o que necesitan. E logo creo que hai unha maneira de estar en Culturgal que é ter confianza no público que ven. Creo que a liña que agora ten Culturgal a propósito de nós, o que queremos é despertar a curiosidade para que a xente permaneza no Culturgal constante que é a cultura galega. Entón, nós o que buscamos realmente que alguén que viu aquí as pandeiretas de Sanín non forzosamente ten que comprala ahora, sino que cando pense en facer un regalo, e isto xa sucedeu onte, que había alguén que levaba unha pandeireta de Sanín para regalar na cena de Nadal, digo, bueno, esas son cousas que están ben, que están sucedendo en outros ámbitos con máis naturalidade, e que creo que teñen que suceder aquí. Entón, bueno, o mundo da cultura tamén é entretemento e tamén é facilitador de cousas que pasen. E logo, a propósito do que eles decían sobre o mundo profesional, eu teño unha teoría, porque xa fui un profesional de varias profesións, e eu creo que o que necesita a cultura é un público máis ou menos constante, un público que sexa capaz de evolucionar o tempo que a cultura, un público que faga evolucionar esa cultura. E cando o público están os profesionais. O problema que eu creo que temos moitas veces é que estean os profesionais, pero non este o público. E a evolución da cultura de Galicia, como é obvio desde os anos 80, foi xenerar primeiro unhas profesións que se xeneraron, que existen e que aquí están, xenerar espacios, xenerar dotacións, xenerar instalacións, e se xeneraron, aquí estamos, algunhas mellor, outras con queixas, outras sin ascensores, pero están, xenerar teatros, e eu creo que agora, postos en 2025, o que sí necesitamos é decirlle ao público que aquí estamos e facer que confíen en que o abano que ten a cultura galega é tan amplio
que sexas o friki que sexas de calquera cousa, vas encontrar unha opción dentro da cultura galega. E non vai ser unha opción peor da que encontrarías en calquera cultura belga, por exemplo. É dicir, que a veces parece que temos como unha cultura que, en certo modo, está como nun segundo escalón, ou é unha cultura de serie B, e todo isto queda inmediatamente desmentido en canto entras a Culturgal. E logo, que hai cousas malas na cultura galega, sí, como na cultura norteamericana, como na francesa, como na italiana, e que eso forma parte da vida da cultura, porque hai xente que ten que aprender, ou hai xente que ten que experimentar, ou hai xente... E o bonito da cultura é que podes decir, isto non me gustou. E non pasou nada. Expresaches a tua opinión libremente, dixeches, isto me gustou, e iso eu creo que é o útil da cultura, porque che permite expresarte, permíteche aprender, e, en certo modo, para os que teñen máis preocupacións co ego, permiten realizarte. E o público como está respondendo? Pois eu este ano creo que está respondendo moi ben. O sea, eu creo que levamos unha liña ascendente, isto tampouco debería dicir o director de Culturgal. Bueno, se non o dio o director, a ver quen o di. Pois a xente que debe ter a palabra sobre estas cosas, pero eu creo que especialmente o sábado e hoxe levamos 2 días de un uso, eu casi diría como que moi razonado de Culturgal, porque ademais hai moita xente e a xente está ben repartida. É dicir, hai moita xente no espacio literatura, hai moita xente no espacio música, hai xente no auditorio, e ese repartirse da xente, porque senón podería suceder que tes moita xente nunha actividade e o resto, pero non, iso quere dicir que temos moita xente e que a xente, ademais, está respondendo ben ao programa porque se reparte e quere dicir que todas as cousas que están pasando teñen o seu interés e teñen o seu público e todo ese público pode marchar daqui satisfeito. E, ademais, falabas antes de o friki que pode ser cada un a topar o seu nicho, non deixa de haber bastantes cousas, algunhas delas pasaron por aquí pola tele, bastantes postos e bastantes actividades que igual no prototipo de Feira da Cultura ou Feira das Culturas non imaginaríamos, non? Non, eu creo que hai unha das ventaxas que ten Culturgal que ademais do que vamos a chamar canónico, casi, non? Corrente principal, que esa está en Culturgal e que creo que é a misión de Culturgal tela, é dicir, aparte de representar a banda ancha da cultura galega, logo hai as pequenas zonas de escape, non? E hai xente friki de videoxogos frikis e aquí están. E hai xente que lle gusta un músico determinado que non é para maiorías ou que aínda non chegou a ter maiorías, pois aí están. E logo hai poetas de edicións de 15 libros e tamén están, porque ese é o tamaño da cultura, esa é a identidade que ten a cultura, e creo que, aínda que a veces contentar a todos é deixar descontentos a todos, o Culturgal consigue, polo menos nesa parte, ir contentando a todo o mundo e facer unha cousa que o neoliberalismo quixo explicar para o conxunto da sociedade, que era que se tú pos unha pirámide de copas e botas auga na primeira, cando esa rebordaría, baixaría a pirámide, eles pensaban que a auga eran como os cartos, non? Os cartos non baixan, a auga sí, os cartos non baixan, pero no mundo cultural, a xente que vai ver a corriente principal, pero en contra ofertas alternativas, pode participar delas, e a propia organización do programa de Culturgal funciona así. Ti acabaches de escoitar a Suso de Toro, que xa o citamos 2 veces, eu creo que xa vai aparecer Cristo. Podes velo e ao acabar hai un recital de unha poeta que non coñeces. Quedaste e decides se queres seguir léndoa ou non. E o mismo que se entras para ver a Chévere, que digamos que é corriente principalísima, e logo despois hai unha compañía que está empezando, quedaste, curioseas, e xa tomas a decisión seguinte, sin salirte, digamos, dese espacio común para todo o mundo que é a cultura na que vives. E todo iso, lanzando tamén o anzol, digo anzol porque vimos de estar con Emma Ríos, o público do futuro, que xa hai moitas veces que son os pequenos. Sí, bueno, aí sí que creo que estamos facendo algo que está moi ben e é que non estamos facendo pedagogía. No sentido de que nós temos un público novo, os que veñen cos pais, os que veñen os venres cos centros escolares, pero non lle... Os que arrastran os pais. Os que arrastran os pais tamén.
efectivamente, pero non lle estamos dicindo isto é o que deberías ler. Bueno, isto é un cometido que nós non temos. O que queremos é mira, curiosea, fedella e xa verás tú que te interesa ou non no futuro. E me parece que esa é unha opción de primeiro ou de segundo contacto que é máis divertida para eles e que tamén permite que tú teñas unha decisión sobre o que vas ler ou o que vas escoitar, porque senón pode parecer que a veces a cultura galega ten este punto de é que me dixeron que o teño que facer. E claro, ese é un principio moi malo para entrar na cultura. De feito, é un principio que te bota, non? Porque eu estou casi seguro que se na miña xeración nos obligaran a escoitar rock and roll, o rock and roll non se tería convertido no que foi. Entonces, o que nós pretendemos é que a xente curiosee e unha vez que está por aí decida, pois a mí me gusta o cómic, ou a mí me aburre a poesía, ou a mí me gusta o teatro, ou eu prefiro a performance, pero que o fagan que o fagan como resultado de unha elección propia. O sea, todo está aí, non que o fagan como con unha recomendación que procede de unha xeración que en realidad está destinada á reforma, que diríamos portugueses. Entón, creo que eso é creo que eso Culturgal fai nun sentido bastante natural, porque non lle estamos dicindo a xente que ten que facer, senón escolle o que queres facer. E para iso é necesaria unha oferta ampla, como que... E esa é a oferta que está aquí. Imos imaginar que non temos a limitación esa famosa dos cartos. Sí. Como sería Culturgal que non é? Se non houbera a limitación dos cartos, eu sería rico, e entón non dirixiría Culturgal. Isto é unha consecuencia. Bueno, a ver, eu creo que a limitación dos cartos é mala, pero por outro lado, a veces incorpora un determinado sentido común. Non podes coller todo o que hai o show e obliga a aplicar unha norma de priorización. Eu creo que se non houbera a limitación dos cartos, Culturgal tería máis sedes, é dicir, seguiría conservando Pontevedra como sede, pero habría unha expansión que estamos intentando facer todos os anos, pois marchando a Ribeira, por exemplo, como este ano, porque tamén hai que considerar que sucede na vida cultural das vilas, que pasa co que se está facendo ali e que pasa cos públicos desas vilas, que igual, aínda que teñan facilidade de desplazamento para ir a unha capital, non sei que, creo que hai dúas cousas que se nos están saindo do radar, por unha parte que sucede coa xente que está creando ali, e por outra parte, como está evolucionando eses públicos que non están funcionando baixo a programación das cidades máis grandes. Logo, creo que se Culturgal fose rico, moi probablemente habría máis días, non? E se Culturgal fose rico, faríamos isto que decían anteriormente, que decía Diego, sobre a presencia dos profesionais. Como Culturgal ten que priorizar, e Culturgal xa tuvo noutra época un carácter máis profesional, a idea para nós agora é vamos a seducir os públicos. Cando teñamos isto máis ou menos aceptable, cando digamos, bueno, este nivel xa o temos máis ou menos consolidado, entón vamos a facer que os profesionales veñan, que debatan un pouco máis e que intentar convencelos da idea que as culturas non están para manter profesionais, están para que os públicos teñan a donde ir. E isto que era un debate que viña xa dos 90 sobre por que se subvencionaba o teatro. O teatro non se subvenciona para que haxa unha profesión teatral, se subvenciona para que os espectadores teñan a posibilidade de ir ao teatro. É dicir, o teatro é un direito, a lectura é un direito, é algo que ten que suceder. Non se dan subvencións para que haxa unha profesión ni unha compañía, danse as subvencións para que a xente poida ir a esas compañías, para que a xente teña teatro no sitio do que vive. E en ese mesmo sentido creo que hai veces que pola propia vida nosa diaria, igual alguén podría pensar que Culturgal está buscando diñeiro público para seguir existindo. E non é verdad. Culturgal está buscando diñeiro público para que a xente entenda que ten direito a esa cultura que está aí. Non só que ten direito, é que en certo modo, está perdendo oportunidades de disfrutala. E esa é, digamos, a intención. E logo, a outra cousa que eu vexo, digamos, un pouco máis lonxe no tempo é que non sei se
si terei eu vida para tanto, é a outra asignatura, e é que Culturgal opere no exterior de Galicia igual que opera no interior de Galicia, que nos poidamos ir ao resto do mundo a dicirlle isto é o que estamos facendo ali, seguros de que non temos, seguros de que podemos estar ao mismo nivel que calquera outro espacio, seguro que podemos estar orgullosos, seguros que poden disfrutar de nós como nós estamos disfrutando deles pola propia dinámica do mundo capitalista no que vivimos, de se os centros económicos teñen poder sobre os centros que non son económicos. E por ese lado creo que sería esa como o terceiro chanzo de ter cartos de organizar cousas, organizar actividades, organizar un Culturgal fora, que sempre está aí como unha posibilidade e que todos os anos intentamos ir a algún sitio e facelo, pero creo que o faríamos se fóramos ricos, pois digamos a medida que o propio tamaño da cultura galega necesita para ser explicada de verdade, porque a veces é de verdade que hai como unha certa identificación da cultura galega resultante de unha dinámica histórica como se fora unha sección dun supermercado, pois aquí temos os cartos de leite e aquí está a cultura galega. E non, a cultura galega ten moito máis tamaño, ou aquí está a cultura universal e aquí está a cultura galega. E non, esa interpretación non é correcta nin desde o punto de vista cultural, porque as culturas non merecen ser clasificadas, nin tampouco desde o punto de vista do tamaño, porque, bueno, nós temos 225 actividades e isto é a punta do iceberg, o transatlántico que choque contra a cultura galega vai chocar contra algo grande e nos falta explicalo. Entón, eu creo que ampliaríamos no tempo, ampliaríamos na xeografía e tamén ampliaríamos no cosmopolitismo, que é unha palabra que mola mogollón e non significa nada. Bueno, e todo isto sempre dependendo do público, porque xa fixeches varias invocacións a que todo o final ten que ter o público como protagonista. E dá a sensación de que, máis aló dese específico das vilas, ainda hai moito público o que hai que atraer. Hai moitísimo público por atraer, porque a outra idea que a veces non se fai, ou se se fai, non acabamos de actuar en consecuencia é hai público no mundo cultural. E hoxe hai un gran movimento cultural. Por qué? Porque a cultura non son de 3 libros de escritores franceses. O sea, dicir, tú, hoxe, calquer persoa do público na súa televisión ten 1000 ofertas culturais. Serán máis baratas, máis caras, millores, serán máis escollidas, máis espléndidas, pero tes unha posibilidade, non che digo a cantidad de oferta cultural que tes no móvil, que é oferta cultural. É dicir, bueno, tú podes escoller reggaetón e dicir, isto non é cultura, pero é un consumo cultural que fai a xente. Logo, tú estás como creador ou como músico, estás con eso está aí. Entonces, eu creo que a veces non entendemos que sí que estamos ocupando un lugar e que ese lugar está en tensión con outros lugares, con outras formas culturais, e que nós temos que actuar en consecuencia con eso. E a única forma de que unha cultura sobreviva, incluso aceptando cultura como unha formalización dunha identidade, é que haxa público. Porque o resto, como diría Touriñán, é masturbación. E non ten moito sentido. Creo que aí os propios profesionais da cultura, en función da ambición que teñan ou en función da súa orden de razonamento, deben entender que isto só ten sentido se hai público. E que o público, como moi ben saben os grandes grupos de comunicación e os donos de Twitter, é maleable. Isto quere decir que ten cousas malas, pero é dicir, podes chamar por el. E había unha película moi mala, protagonizada por Kevin Costner, sobre un fillo que o pai non o atendeu moi ben, pero quería construir un campo de béisbol. Que creo que a película en España se chamou Campo de Soños. A película era tremenda, como casi todas as de Kevin Costner. Pero sabes que é un mito en Estados Unidos, Bueno, pues así están os Estados Unidos. Efectivamente, tú estudias os mitos. E en esa película había este señor, tiña como un sono, Kevin Costner, tiña un sono, e o único que lle aparecía no sono era alguén que lle decía, se o construes, el virá. Referíase ao seu pai.
Pero, en realidad, isto é o mundo cultural. Se tú traballas o público aparece. Outra cousa que tú queiras que mañá Culturgal teña 150.000 espectadores, entón xa me podedes cesar. Non funciona así, funciona. Este ano temos que ir hasta aquí, este ano temos que ir hasta ali. E logo ese público é máis ou menos constante, que é a gran ventaxa cando vas traballando con el e ves que o público se sinte útil ir. Se divertiu, coñeceu xente e tal. Ves que ese público logo permanece fiel. E eu creo que ese é o traballo de Culturgal. E, máis alá de todo iso, creo que este é o traballo de calquera cultura. Hai culturas que o teñen fácil? Eu creo que non, pero se nos fixamos no que leva invertido a cultura norteamericana, que non se formula a sí mismo como unha cultura, o que levamos pagando nós desa cultura, e como a temos incorporada, eso non foi gratuito, nin foi feito sin responder a unha determinada estrategia, non? E eu creo que a veces somos inxenuos en isto e non acabamos de entender que temos a obriga de ser intelixentes, non? E de explicar, vamos a construir o público. Igual que construímos a profesión, igual que se construiu este recinto feiral, cal é a utilidade deste asunto, e Culturgal está neso. Agora vou ver o público con cara de Ray Liotta por culpa desa metáfora cinematográfica, pero... Ray Liotta era outra película, era un dos nosos. Sí, tamén, pero tamén era... Bueno, esa é outra forma de construir público. O que pasa é que aí morre moita xente, ao final tes moi pouco público. Non o que necesitamos. Camilo, graciñas por estar connosco, non deixes os extintores aquí, que agardo que non os teñas que usar durante o que queda de... Hai un aí, só quero decir, a beneficio dos espectadores, despois desta tremenda chapa de Uralita, é que eu viñen aquí obrigado, que a miña intención era estar comendo a estas horas. A nosa tamén. Bueno, gracias, Camilo. Ahora teria que decir, veña, recollede, xa vos podes marchar, non? Un millón de gracias, un placer. Grazas a ti, e ánimo co que queda. Quen tutelou, digamos, culturalmente, ideolóxicamente, o galeguismo e a ideoloxía da cultura galega, quen estaba por riba, o que lle chega a xente foi Piñeiro, non Castelao. Castelao quedou anulado precisamente porque foi derrotado pola historia no exilio, non? E foi liquidado tamén, desde logo, é o que conto no libro, entre outras cousas, foi liquidado conscientemente por Piñeiro e o seu grupiño, pero basicamente Piñeiro. Bueno, é que Piñeiro liquidou políticamente a Castelao, e este libro realmente liquida a imaxe de Piñeiro, a imaxe construída por el de Piñeiro como personaxe, o personaxe Piñeiro. Piñeiro era un radical, era, como mo definiu, unha persoa que o tratou nos anos 50 e que se enfrentou a él no seu día, e díxome, Piñeiro era un sectario. E, efectivamente, Piñeiro era un radical no seu modo de actuar, e se estabas con él estupendo, moi bien, moi bueniño, todo estupendo, pero se estabas en contra del, liquidábate. Había un momento que me parecía importante, que era un momento no que se encontraban o exilio, Castelao, o exilio do republicano e galeguista, cos do interior, un grupiño do interior que estaba intentando reconstruir o Partido Galeguista. Estamos falando despois da Guerra Española e no final da Guerra Europea, un momento no que parecía que había oportunidades para que os aliados tumbasen a Franco, que non o fixeron finalmente, e que se pudese recuperar a República e o Estatuto de Autonomía e o autogoberno galego. Finalmente, no final da súa vida, nunha última entrevista extensa, di Piñeiro atribuíuse moitos éxitos, moitos méritos que non eran seus. Piñeiro botoume de Galaxia. Piñeiro non estaba na reconstrucción, é dicir, o que conta como realmente, e máis é certo, ten razón nese caso del Riego, que Piñeiro construiu unha idea que identificamos a Piñeiro cunha serie de cousas que non son realmente construccións del, sino que el chegou e acabou ocupando ese lugar como o Cuco, botou fora os outros. Incluso pode haber xente que diga, bueno, home, pero non será tanto, a mellor pódese poñer nun lado Piñeiro e outro Castelao e que non haxa necesariamente... Non, sí que hai. Piñeiro liquidou a Castelao. Piñeiro liquidou conscientemente, políticamente a Castelao. Eu supoño que a estas alturas estou condenado xa a ter unha imaxe que é dun escritor político.
e non me agrada. As cousas como son. No, e faz moito por borrala con libros como este, ademais, de non ter unha imaxe de escritor político. Digo, estás de coña, estás de caradeada, non? Porque o libro é precisamente un libro moi político, sí que o é. Seguimos. Sabedes que era mentira o que nos dixo Camilo Franco de que podíamos levantar, pechar e irnos comer, que era o que iba a facer el como criterio, pero non, nos temos que seguir aquí. Quédanos unha horiña para compartir aínda con vosco ata as 4:30 contando as cousas que hai neste último día, nesta última xornada de Culturgal. Que xa sabedes que podedes seguirnos tanto a través da canle de YouTube do festival como de agalega.gal. Camilo marchou comer, Elena Gallego non vou dicir que veña de comer, pero de pinchar algo sei que sí. Bueno, vimos de falar dun furancho. Claro, a ver. Non se pode falar dun furancho sen provocar fame e, por suposto, hai que atacalo de alguma maneira, non? Pois sí, vimos de falar dun furancho, vimos de estrear un furancho. O primeiro furancho que se estrela no Culturgal. O primeiro furancho? Nunca houbera furancho no Culturgal? Pois non sei, habería que falar con Camilo, Non eras en tempo, Bueno, Elena é a produtora e a guionista de Furancho Botaviño, que é esta curta que se ven de presentar. Como foi a recepción? Porque vides directamente, non? Sí, a verdade é que moi contenta, tanto pola recepción, bueno, tivemos a gran sorte de contar con unha boa parte do elenco. Bueno, pedo disculpas pola miña voz, pero... Eso foi pola celebración posterior? Pola celebración posterior, os vivas e demais. Tivemos a sorte de que veu tanto unha parte do elenco como numeroso público, a recepción moi boa. O elenco quedou nos pinchos, entendo, claro. O elenco quedou nos pinchos. No, bueno, todo o mundo tiña así algunha cousa que facer. Horas de comer, domingo, vou ao Culturgal, pero teño logo o voo na casa tamén, o voo de comer. É dicir, o Bo da Cultura xa estuvo aquí e haberá quen recunque pola tarde, por suposto. Digo que son prerrogativas que tocan a produtora neste caso estar aquí con nos. Agradecemos moitísimo que acabades acabando como vides de facer agora mesmo desa presentación, que xa esteas aquí. Que nos podes contar da curtametraxe? A ver. Bueno, pois que unha curtametraxe que realmente naceu en camiño entre Pontevedra e Vigo. Iba a presentar unha novela, pois son escritora, non? Sí, seguramente. Bueno, dentro dun pouco teño unha asignatura de libros no stand de Xerais. A que hora? A que hora? Ás 5 da tarde. 5 da tarde, imos apuntando. Imos facendo a xenda, que en Cultural hai que facer a xenda de todo o minuto, case. Pois ia a presentar a curta a biblioteca... A curta veo despois. Ia a presentar o libro a Biblioteca de Vigo e acompañaba Maica Braña, que xa o presentara en Marín, e claro, é unha novela longa, e digo, bueno, pois... acompáñame ti que xa o coñeces, non? Polo camiño eu estaba facendo formacións de audiovisual, de guión, de series, de showrunner, tiña que facer un exercicio que era o guión dunha sitcom, non? E claro, tiña aí dúbidas se facer nun furancho, no outro lado, porque temos un furancho na casa, e aí empezou a cosa de por que non facemos algo xuntas? Ti fas o guión, eu miro a ver se podemos conseguir algún amigo actor que poda involucrar, que lle apetezca, e pouquiño a pouco se foi montando pois todo isto. Claro, de repente Tete Delgado dice que sí, Carlos Blanco tamén tamén nos acompaña, e montei, bueno, pois un guión nun espazo moi determinado, que un furancho real de Marín, que temos un furancho na casa, o sea que ademais de escribir guiones... Dos veces eu creo que isto xa é presumir. Temos un furancho na casa. Temos un espazo no que rodar, porque a xente que se dedica ao audiovisual sabe que unha das cousas máis difíciles é a localización dos espazos, non? Eu tiña un espazo moi determinado e podía escribir unha curta para ese espazo,
contando que como máximo tiña 2 días de produción de poder rodar, ¿no? Entón, claro, tiña o espazo, e o equipo técnico tuvemos a gran sorte de poder contar tamén con uns amigos de Marín que son estupendos, 13 Amarillo, Diego Santa Clara e Diego Barcia. Bueno, o que empezou medio como eso, unha conversa de dúas amigas que van, non digo de excursión, pero que si van pola autovía un día destos de temporal, pois acabou no temporal que tivemos hoxe aquí de aplausos ao rematar a curta. A ver, para empezar así como empezou, casi sen querer, e logo contar con Tete Delgado, con Carlos Blanco, con 13 Amarillo, onde está o truco? Por ter un furancho na casa, ti dis que ves rodar un furancho ninguén che di que non, esa é a forma ou como é? Pois eu quero entender, xa presumir de furancho, non quero presumir de guionista. Eu quero entender... Este é o sitio de presumir. Bueno, eu quero entender que o traballo que fixen lle gustou, porque todo o mundo leu o guión antes de decir que sí. Vale, eso é algo que me parece obvio, non estás contratado por unha hiper mega productora que te paga 1 millón por facer, por 1 millón vas onde sea, non? Pero cando é un proxecto de amigos, cando é algo que de verdad non acabarei de agradecer o suficiente todo que fixo a xente por este proxecto, pois, claro, leron o guión, gustoulles, e a partir de aí, e ademais a idea era facer unha comedia, pero que fora diferente no sentido de rímonos porque hai unha serie de situacións que poden resultar cómicas, pero non nos rimos da xente, nos rimos dos personaxes, non? Esa dignidade que tenden do primeiro ao último deles, que foi algo que se tentou dende o primeiro momento, non? Que se pode contar da historia sen destripar demasiado? Ou non deberíamos? Imos ver. Un furancho, eu creo que en Galicia non se sabe ainda o que é un furancho, a partir de agora sí se saberá. Menos mal, que meterás. No, menos mal que ve unha princesa a descubrir os furanchos do Morrazo. Eso é certo tamén. É importante para a nosa curta. Eso vai dentro da promoción, vale? De que veña unha princesa. Non veo o noso, pero bueno, podía. Claro, empezo a falar de princesas e xa se me vai a cousa. Normal, calquera se despista. Como empeza todo? Bueno, pois Maica, que é unha executiva dunha empresa de Marín, deixa o seu traballo porque ten problemas co jefe, incluso algún detalle se coñece na curta, e decide reabrir o furancho que hubo sempre na casa, que hasta este ano anterior o levara a súa nai, e decide reabrilo, non? A curta sucede o día da estrea do furancho, vale? Nos furanchos, para que non o coñeza, ten unhas normas moi estrictas. Os furanchos de Marín, por exemplo, hai unha normativa autonómica tamén, ten que abrirse na casa e na familia. As viñas teñen que levar un tempo na casa, vale? O sea, creo que do vuelo americano de 1950 teñen que estar xa registradas como que existe ese viñedo e ten que haber unha tradición de viticultura na familia. Ti non podes chegar mañá e montar un furancho no baixo da casa. Vale? Tes que ter viña e tes que ter eso. E despois toda a xente que traballa no furancho é a familia que axuda. Non é un traballo remunerado, entón, claro, non podemos meter inspectores de traballo polo medio. Entón, que acontece? Que a tía que iba a vir cociñar enfadouse e non aparece. Entón, claro... Pasa cando dependes da familia, claro. No, cando... Bueno, da familia dependen moitas cousas, pero bueno. En este caso, claro, Maica se encontra a hora de abrir, que a súa filla está tocando clarinete nunha esquina e que a tía non chega, non? Entón, ela, bueno, empeza xa a poñerse nerviosa porque, nada, ten que abrir, só ten empanada. E, bueno, despois empezan a aparecer distinta xente, pois como a parella da Guardia Civil, que non podía faltar, ou aparece outra serie de personaxes, ou algo que está hiper mega prohibidísimo, que ter instalaciones audiovisuais nun furancho, e aparece unha parella cunha televisión. E ata aí podo contar. Non se pode ter tele no furancho? Non se pode ter teles nos furanchos. En Marín non, polo menos, que eu sepa. O sea, nos furanchos de fora de Marín, o mellor? Non me figura. Vale. Pero o que é, en concreto, no da nosa serie, non se poden ter instalacións audiovisuais. Estou repasando mentalmente, a verdade é que non se me ocurre agora mesmo ningún furancho con televisor. Claro, é que unha adega tradicional na casa que te poñen uns pinchos que fai a abuela.
ou a tía que non aparece. Ou a tía que non aparece. E ata aí lemos. E agora, quen non o vise hoxe no Culturgal, onde vai poder ver? Bueno, agora de entrada empezamos, temos unha gran distribuidora, City Blue Filmes, que, bueno, xa nos empezou a mandar a distintos festivais. Eu non sei se algún académico vendo isto, pero que teño que... Proba sorte. Probo sorte. Venga, aí, está en vermello. Están aquí. Esa. Vale. Buscando miña cámara, por favor. Se hai algún académico na sala presente, por favor, acabamos de presentar esta curta, Os Mestre Mateo. Entón, por favor, visionádea, e se considerades que digna de estar aí no Mestre Mateo, pois contade con nos. Eu coido, polo cariño que lle puxemos e por todo o amor e por todo o traballo, creo que lles vai a gustar, non? Comezamos xeira de festivais, vale? Cantos tedes? Programados en torno a 300, o que me acaba de confirmar... 300 festivais? 300 festivais a nivel nacional. Eu coido que hai máis, pero só seleccionamos... Mira, onte, por exemplo, viña dun pitching en Coruña, Ideas para Producir, que estuve con outro tema, viña polo camiño e o meu distribuidor me comentaba que nada, que o mandou a Cans non o de Porriño, senón o outro, non entra na sección de oficial porque dura máis de 15 minutos, pero si entra na de mercados. E que entón, en principio, pois vamos a estar en Cans. Entón, claro, é como vamos a iniciar esa xeira de festivais. A mí me encantaría que se viera en todos os festivais de Galicia que teñan a ben aceptar a nosa proposta. Si temos xa un compromiso para en Marín vai se inaugurar un auditorio aí en breves datas, vamos a facer a estrea en Marín deste furancho audiovisual. E despois que acontece? Furancho naceu a idea loca de facer unha sitcom, unha comedia, algo que fora distinto ao que había ata agora, non? Cuns personaxes que si poden ter un perfil moi determinado, que en vez a curta xa sabe quen é quen, vale? Tes a Tete e o seu marido teñen uns personaxes moi determinados, Alfonso Agra e Alba, que son os guardias civiles, nos dan unha parella de guardias civiles que son a experiencia, ele cabo home, cuidado. Cabo home. É a experiencia, é Alba que acaba de sair da academia, ese contrapunto. Temos un furtivo, Josito Porto, de furtivo cun caldero, cun polvo. Por favor, o sea, non sabes o que pode resistir ese personaxe. Temos a Carlos o jefe de Maita, que se acaba de ir da empresa e a necesita con él. E bueno, Nano, que era o cociñeiro que non tiñamos cociñeira. Nano é un cociñeiro de estrella Michelin que se acaba de estrelar. E acaba de volver a casa co osiño de peluche que mete na nevera. Que non podo contar máis. E claro, Nano que o osiño de peluche entrou no frigorífico, pero Nano saliu do armario. E ata aí tamén podo contar. Hai moitas cousas. Silda, que me perdone Silda que é a matriarca, xubilada nunca, ela vai estar aí todo o tempo. E con eso moitas outras cousas que nos dan unha serie de personaxes que para eso, unha serie de humor moi furancheira, pois... Gustaríache que fose un piloto, de alguma maneira? Realmente é o piloto desa serie que bueno, como pilotos de serie non tes percorrido, por eso sí ten un final pechado, pero é o principio dunha gran andaina. Bueno, pois desexamoslle toda a sorte do mundo. Ides a inaugurar un auditorio para poñelo en Marín porque non se pode poñer no Furancho, por eso que acabamos de contar. No, bueno, é que o Furancho neste momento, aparte, non se poden ter instalacións audiovisuais. Claro. Entón, nada, pero, bueno, algo faremos. E o que pasa é que o Furancho ainda está fechado, que ainda non son as datas. Ahora, o viño está bo. Sí, sí que está. Rodado íntegramente en Fago Cuña, Furancho Lois de Marín. Rodado ali. Era o mínimo, era o mínimo. Elena, moitísimas grazas por estar connosco, de verdad. Moitísimas sorte, imos estar moi pendentes da vida que agora comeza, deste proxecto que de alguma maneira nace en Culturgal, o que vemos nacer en Culturgal, e o que se de entrada ten xa 300 festivais agardando a ver se hai sorte, non che quero contar. No Cans da Loba vai estar, no Can de aquí tamén ou non? Eu agardo que sí. Polo menos, non? En desas estamos. E contaremos como lle vai a Furancho Bota Viño esta curtametraxe que oxalá chegue a ser o inicio e o nacemento dunha serie desa sitcom que era a idea original e que hoxe vende dar os seus primeiros pasiños aquí no Culturgal. Gracias e moitísima sorte, Elena. Nada, grazas a vos, por suposto. 1, 2, 3, 4. Nin máis nin menos, sí?
Se tes 4, eu retiro unha, cantas te van quedar? 3. Hasta aquí a matemática básica. Ata aí chego. Pois mira, vou retirar esta, pecha así a man, e lle das a volta, e a última, vou tratar que viaxe da miña man ata a túa man, sí? Tes que apretar forte e non parpadear. Tiñas 3. Estás apretando forte. Sí, sí. Ti mesmo, xira a man, abre moi despacillo, veamos que aí se veñen 1, 2, 3 e 4 moedas. Estamos no 2025 e hai unha peli galega na pura carreira aos Óscar, como é Sirat, nunca unha peli galega estivo nesa situación e nesas condicións. Estamos afeitos, e bendito sea, a ler sobre a diáspora dende o mundo académico e tamén dende a ficción, pero faltaban as historias reais, a famosa non ficción, pero, bueno, diría contos reais, non? Estamos nun momento moi doce, no sentido de que temos unha oferta formativa moi grande, temos moitos ciclos, moitos graus, másters, hai un talento enorme, hai moita xente nova que ten unhas capacidades creativas extraordinarias, o que pasa é que falta ese punto de profesionalización, falta ese punto de nos asentar, de ter empresas que sexan sostibles a medio e largo prazo, para que se poida falar de industria. O que sí que fixen foi socializar ou poñer arriba do escenario un problema que a priori pode parecer moi individual e eu fago deso un problema político porque creo que o é, porque tamén creo que a escena é eso. Eu foi o que aprendín e o que mamei tamén dos meus pais de entender que o escenario é política. As letras tradicionais todas teñen algo que decir. E tanto. De feito, se son cantigas que chegaron ao día de hoxe, se non tuvera nada que decir, morrerían polo camiño, non? Pois, por exemplo, a min hai unha que me gusta moitísimo, que a canto moitas veces, que é déixame coller a erva, déixame poñer no feixe, déixame deixar o mundo antes que o mundo me deixe. Tamén gustame moito ver como as poetas galegas, as poetas, ganáronse todos os premios, porque as poetas galegas actuais venen desta tradición oral, venen dos trovadores, é dicir, é moi power, moi potente o noso idioma. O noso idioma está cargado de esa cantiga que acaba de decir, é unha anáfora. Se os nenos non saben facer unha anáfora, pois, ou non estudian no cole como pode ser unha anáfora, non te sabes exactamente cal é a maneira de pensar nun galego. O sea, a clave do crecemento do deporte foi a selección galega. Eso foi algo que digamos, que foi que o deporte tirara para arriba, non? Para mí é completamente determinante a aparición da selección, que eso sucedeu no 2012. A nos o que nos interesa é que haxa unha sociedade que sexa capaz de ler na súa propia lingua. Non? Dicir, vimos dunha sociedade galegofalante que foi educada noutra lingua, e iso é terrible, iso é moi triste. Non? Dicir, o que necesitamos é que haxa unha sociedade que, aínda que sexa bilingüe, sexa capaz de ler na súa propia lingua. Incluso, aínda que utilizase o castelán, que sexa capaz de ler na súa propia lingua, porque hai moita xente que non é capaz de ler en galego, e iso é terrible. La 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 la
17 minutos para as 4 da tarde, xa imos cara a recta final desta nosa emisión especial de Culturgal Televisión. Levamos dende o venres, xa sabedes, neste horario de pausa na feira que cando podemos ter connosco os protagonistas e as protagonistas dos grandes eventos que se están a desenvolver. Por exemplo, iba a facer a comparación coa Xira dos Planeta, pero que é o máis parecido que se me ocurre. Erika Esmorís, Abrir Camino, como estades? Benvidas. Estamos moi ben, moitas grazas. Estábamos pensando se intercambiarvos. Non. Non. Canto levades de xira conxunta, a ver, co Xerais e co Merlín? Non me digades é a terceira vez que nos vemos. É que somos veciñas. Sodes veciñas? Xusto, sí, e nunca nos vimos polo barrio. Veciñas de onde? Como nun dos tres? Veciñas e residentes? Do barrio, da zona de Riazor, da Coruña. En Riazor, as dúas. Riazor, sí. Pero isto é casual, non? Que as dúas levarades un ao Merlín e outros erais xuntas. Ou só chegaron os manuscritos desa sucursal de Correos. Gañaron 3 escritoras coruñesas. Sí. Entón aí hai boa pluma. Ou hai lobby, ou non nos imos meter nisso. Hai lobby. Temos aquí as dúas obras gañadoras, Erin e o Lobo de Erika Esmorís, o gañador do Premio Merlín, e Mulleres que viven xuntas, de Abril. Entón, se vos preguntamos a cada unha pola outra, non levamos tanta xira como para poder contestar que me contes de que van Mulleres que viven xuntas, non? Non estamos aínda. Pero todo se andará, porque isto é, eu dicía do Planeta, por isto de que gañadora e finalista van sempre por aí xuntos, gañadora de Xerais, gañadora de Merlín, teñen actos, por exemplo, esta presentación ás 5 da tarde aquí no Cultural. Exacto. O que pasa é que temos públicos moi diferentes. Sí. Porque, claro, ela gañou o premio Xerais para adultos e eu o premio Merlín para nenos. Entón, os nosos públicos son totalmente... Claro, eu non podo ir ás escolas a presentar o meu libro, ela igual nas librerías ás 9 da noite non hai moitos nenos. Pero igual as librerías máis cedo, as escolas, bueno, non sei, isto é este público interxeracional, ¿no? Que vaya toda a familia e cada un atopará o seu target. Está ben. Por onde empezamos? A ver... Por onde empezamos? A ver, por proximidade. Falamos do Xerais, falamos de mulleres que viven soas e desta historia... Xuntas, que viven xuntas, claro. Se vivisen soas non habería polémica e non habería novela. Claro, xusto. Porque esta é unha historia que nos fala desas mulleres, de dúas mulleres que viven xuntas nun momento en que dúas mulleres vivindo xuntas non estaba precisamente ben visto. Ou non, ou quizáis o que non estaba era visto, o que non estaba, o que non directamente pasaba... visto, nin ben nin mal. Non, é que non se visibilizaba, era normal, porque eran como amigas, e non... É dicir, se a sociedade que as rodea soubera o que pasaba das portas da casa para dentro, sí que estaría mal visto, pero o curioso, non, que pasa moito con esta invisibilización da sexualidade feminina ás veces, é que ninguén pensaba que foran nada máis que iso, dúas pobres mulleres solteiras que viven xuntas, porque que van facer coa súa vida? Pois vivir xuntas, en realidade hai moito máis detrás. E ti pensas que non se pensaba ou que non se quería pensar? Eu creo que non se pensaba moito, non había referentes, quizáis houbera algunhas malas linguas, non, que si poideran decir, bueno, pois, a saber estas, o que fan, non? Pero eu creo que en xeral, así como se foran dous homes, seguro que pensaba todo o mundo, vale? Porque sí que os homes se lles ve como seres sexuais, non? Si dous homes viven xuntos 50 anos e non se lles coñece relación ninguna con mulleres, van xuntos a todas partes, todo o mundo falaría. Pero no caso das mulleres, pois, é un pouco como irmás, non de sangue, pero bueno, eso, pobres solteironas, non? Como chegaste a historia ou como chega a historia a ti? Pois, como sempre pasa, por un cúmulo de casualidades, unha chispa así de inspiración nunha historia cotiá, e por pensar xusto algo que, dende que se publicou o libro, se me confirmou que isto tiña que pasar en moitos sitios. E digo que se me confirmou porque cheganme moitísimos mensaxes de ai, isto pasou na miña aldea, ai, ti coñeces as mulleres estas de non sei onde que... E digo... E algunha diría, isto contas por estas mulleres, e ti dis, non, pasaron por outras. Non, e case todos, e tamén é triste, porque o decirme, fixo que coñeces a mestra de non sei onde e a muller que vivía con ela, digo, non, é que había máis. Non é que coñecera a único caso que pasou, non? Porque a toda agora, prácticamente o único caso do que se falaba era este de Elisa e Marcela, non? Que é moi paradigmático, pero tamén é outra época, non? É anterior, e ten esa particularidade de que unha se disfrazaba de home, non? Para poder vivir esa relación. Isto é diferente, isto é a pura invisibilización de amigas.
mulleres que viven xuntas, sen ningún nome, sen ninguna etiqueta, non? Non era ningún eufemismo. Eu pensei que igual se buscaba ese eufemismo para non dicir outra cosa, pero que tal e como estás contando que realmente se pensaba que non había nada que dicir. Claro, pois eso, eran mulleres que viven xuntas porque nun momento determinado unha quedase en casa, a outra é amiga, é veciña, e viven xuntas de forma un pouco temporal e despois nunca se dá a circunstancia de que nin a que se quedara sin casa busque outra casa, nin a outra que viña de Londres porque é unha emigrante retornada coa idea de voltar a Londres, nunca regresa na vida a Londres, pero non se fala de por qué, nin ninguén lles pide ninguna explicación. Aí sí que igual porque non querían oíla, a explicación. Non é pola crise de, claro, que como non lles dá para vivir separados, non lles queda máis remedio que vivir xuntas, non, daquela non se manexaban eses conceptos tampouco. Non era un co-living, non? Que se chama agora isto. E que te permitiu contar esta historia? Supoño que estás descubrindo moitas cousas agora, de todo o que te están contando, pero é un proceso para contar unha historia como esta, tan invisible, tan invisibilizada, ten unha fase de descubrimento tamén, non? Sí, sobre todo eu estaba nun momento moi particular da miña carreira en que facía cousas un pouco moi guiadas, non? Polas ordeanzas, digamos, do sistema editorial, do mercado e demais, porque eu escribía en castelán ata agora. E decidín escribir algo completamente diferente e o que eu pensaba que non lle fora a interesar a ninguén, sabes? Así, algo para min, xusto, porque necesitaba como recuperar a miña voz como autora e dixen, pois, que é máis meu que escribir en galego unha historia ambientada en Galicia e que ademais non tería ningunha posibilidade comercial porque naquel momento eu tiña contrato cunha editorial en castelán que non publica en galego, entón, isto sí que vai ser para min, non hai posibilidade de que haxa ningunha inferencia aí, non? E despois os acontece. Fastidiaron os plans. Sí, que non yo perdono a Xerais, que foi horrible, non? Que, pois a vida, que son casualidades, van pasando cousas, cúmulos de circunstancias. Bueno, e isto quere dicir que a partir de agora vas coller esa doble... Non. Lanzaste o galego? Sí. Totalmente, sí. Sí, descubrín moitas cousas que eu creo que estaban dentro de min e que non saíran á superficie. É que aparte non me sai agora mesmo escribir en castelán, home, si tivera que facelo, pois... Un papel a unha administración, algo así, claro. Sí, non se me vai olvidar. Pero é verdade que todo o creativo sáleme en galego agora mesmo, porque ao final son procesos psicolóxicos, eu creo que van un pouco por aí, non? Bueno, pois esta vez, por lo tanto, eu creo que é un premio en varios sentidos, non? Sí, claro. Un premio, para min é o premio ao facer o que me dá a gana, que seguro que hai unha forma máis fina de decilo, non? Pois a persistencia e a creenza en min mesma e todo iso, pero bueno, é un pouco a facer o que me dá a gana, en realidade, é o mellor resumo. A mí un premio a facer o que me dá a gana pareceme un título fantástico para un premio. Sí. O sea, por que non? Por que non? Non serei eu que discuta. Supoño que a historia de Eric é ben distinta, non? Bueno, sí, eu tamén recibín un premio facer o que me dá gana, pero levo facendo toda a vida. E creo que non é o primeiro, non? Non, hai 10 anos, aparte que compartín premio con Andrea Maceiras, este ano repetimos as dúas na mesma categoría infantil e juvenil. Aquí está pasando algo. Aquí está pasando algo. Dentro de 10 anos, xa avisei, amenacei, dentro de 10 anos verémonos aquí outra vez polo premio outra vez. Non fagades plans para 2035, que xa está pechado. Exacto. Entón, bueno, sí que esta era unha historia moi persoal. A ver, todas teñen moito de autobiografía ou, bueno, non moitas, algunhas teñen anaquiños de biografía, pero esta sí era, bueno, tiña moitas ganas de que realmente esta historia se publicase, moitas ganas de que, bueno, pois tivera algún tipo de recoñecemento. Fíxome moi feliz a chamada, foi un momento moi emocionante cando chamaron dende Xerais para dicirme que gañara o premio. Moi diferente como foi hai 10 anos, eso que ese premio cambiou moito a miña vida, pero non sei, este libro tocou un pouco a miña parte máis sensible e vulnerable. Por qué? Porque falan de moitas cousas, e máis, sorpréndeme moitísimo as críticas, as recensións que está tendo. Para min vai do amor materno-filial, de filla a nai e de nai a filla. Este é, para min, o punto central da inspiración e do que me fixo escribir durante meses esta historia. Despois sí que ten outros temas como a pertenza ou o saber o teu sitio,
Pero, bueno, ese punto, ese de amor, non o empreguei nunca anteriormente nos meus libros, por menos ese amor tan puro como a unha filla, este é o primeiro libro. Entón, cando me chamaron para dicirme que este libro, esta obra, entre outras magníficas, fora seleccionada, pois un pouco tocaba máis o corazón, porque non só era o teu traballo, senón algo máis. Eu entendo que esa innovación materno-filial é dende o punto de vista de nai, claro. Bueno, non, puxeme un pouco tamén de filla. De filla a nai, Sí? de filla a boa. Hai aí 3 personaxes importantes, que a boa, que aparece só un momento nun capítulo, e a nai, que aparecen todos, e a nena, que é a protagonista, ela que marca todo o camiño e toda a aventura. Ela é o motor, non? Da historia, do avance narrativo, pero sí que é importante esa relación que ten coa súa nai, co seu pai tamén, e coa boa. E todo isto nun envoltorio fantástico. Non é tan fantástico, porque si bueno, é unha nena, vive nun bosque, illados do mundo, ten 6 anos, o pai regálalle o seu primeiro agasallo, que é un libro de tapas vellas da Segunda Guerra Mundial. A nena non sabe ler, pero colle o libro, marcha ao bosque, e non claro, lé. E cando ela lé, o bosque esperta, e todos os animais, e todas as plantas e árbores, escoitan o que a nena conta. Pero cada un recibe a súa propia historia. É unha especie de máxia. A nena lé, fai que lé, e cada un recibe a súa historia, escoita a súa historia. Que pasa? Non é o que pasa con todos os libros do mundo. E ti colles este libro e lees o libro e dis, non, este vai de ecoloxía. Eu digo, non, vai de maternidade. E ela di, non, de pertenecer a un sitio, buscar o teu sitio. Non, tío, sabes, é o que estou vendo nas críticas, nas recensións, é o poder da literatura. Entón, para mí é importante que fose un libro máxico e non outro xeto, porque realmente o que penso eu de que son os libros. Bueno, máxico, fantástico, algo aí sí que hai, non? Sí, a máxia da literatura, pero sí, é verdade, claro. Ou é a excusa para contar o outro? Sí, a historia deste amor, quería contalo, e podría ser de outro xeito. Pero, bueno, unir amor á filla, amor á literatura, aos animais, ao bosque, parecíame que era a maneira máis honesta de contar esta historia. E ademais cun lobo. Un lobo que levo aquí, ademais. Ah, sí? Agasallo de Andrea Maceiras, gañadora Jules Verne. Sí, cun lobo, que é o meu animal favorito, e tamén o da miña filla. Bueno, pois isto é o que temos de entrada detrás de cada un dos libros. Ti lembras o momento tamén da chamada como contaba Erika? Sí, eu non tardei moito rato en creer que era verdade. Ah, sí? Sí, pensei que era unha broma, sí, porque a min chamaronme un xoves, bueno, as dúas, non? Sí. O luns, creo que foi, saíran os finalistas de cada un dos premios, pero eu non me enterara. Ah. Vale? Porque estás pensando que era... Porque vivo así. É novata. Moi na actualidade, sabes? Eu case, porque eu creo que enviara o manuscrito como en xaneiro ou así, isto era maio. Entón, bueno, non vou decir que esquecera que mandara todo, pero, bueno, sí que esquecera. Esqueceras que mandaras? Sí, totalmente. Totalmente. É dicir, se me preguntabas, mandaches o manuscrito dos Xerais? Eu diría, sí. Non, sí, eso sí. Pero non o tiña presente na miña vida porque eu estaba nun momento de autoestima literaria tan baixo, que era como, bueno, pois mando para que teñan folios reciclados, sabes, para usar para outra cousa. Non imprimiches polos dous lados. Non, porque claro, que podan facer algo con isto, porque total... Entón, claro, chamaronme, hola, chamámoste de Vigo, eu, vale, pois di quen eres, non? Como a xente cando chama as cousas. Non sabes para que te chamamos, eu? Non, se é unha chamada de spam vou colgar, sabes? Así como un pouco borde ao principio. E despois, claro, dixeronme, bueno, pois chamámoste de Xerais, que acabas de gañar o premio Xerais de novela, e entón estiven como 10 minutos que só dicía, boa, que fuerte, boa, que fuerte. Ninguna palabra en galego, ademais, boa, que fuerte. Neno, moi Coruña todo. Buah, qué fuerte, buah. Claro, deberon pensar, Dios, esta rapaza estará ben. O sea, que a quen lle demos o premio, vale? Equivocámonos de número. É que foi horrible, foi porque é que despois colguei, bueno, colgaronme, non? En plan, tranquilidade, un rato. Falamos nun anaco, non? Falamos, claro, dixeronme, chamámoste nunha hora ou así xa para fixar reunións, entonces este tema, estuve en toda a hora pensando, isto sería unha broma? Quen sería tan cruel? Bueno, ninguén sabe que me presentei aos Xerais, así que tampouco pode ser unha broma dun coñecido e ademais vaya broma, non? Si é mentira. E despois pensando, esta xente debe pensar que son gilipollas. Así, falando claro, en plan, esta xente non pode pensar que lle deu o premio a alguén normal porque non dixen ninguna palabra. De feito, cando fixeron o vídeo este das reaccións,
ela dixo unha frase super guai, desto está escrito dende o... Que dixeches? Sí. Algo así tamén, algo Sí, que está escrito no corazón, non? Dende o lado máis vulnerable, máis sensible. máis frágil, do lugar máis frágil. Sí, claro, meu só puideron poñer grazas. Porque todo o demais foi buah. Pois eu creo que buah sería unha reacción moi expresiva. Moi Coruña. Claro, é Coruña en estado puro, pero foi como... É que non quería, tardei... Estiven na fase de negación un tempiño, así uns días de... Que? Acordábame de vez en así, estaba traballando e pensaba, Mañei o Xerais. Pero xa está sumido, non? É dicir, este ás 5 da tarde, vas a contar... Sí, máis ou menos. Sí. sí. Isto pasa a primeira vez, digo, como veterana. Eu fixen un pouco o contrario. Eu tiña moi presente que presentara o libro Nena e o mar ao Premio Merlín, digo, de hai 10 anos. Eu mirara no Twitter se saíran os finalistas. Eu tiña bastante confianza nese libro, xusto o contrario. Este fixen o mesmo, tiña confianza, pero tamén dúbidas, pero xa sabía que era finalista, ese día decidí non facer nada, absolutamente nada pola tarde. En serio? Sabía que chamarían a partir das 5. Mirabas o teléfono cada... Non, e cando chamaron eu estaba así, boca arriba co móvil. En serio? Na cama tumbada, en plan, que chamen. Para que se che caia ou algo. Invocando. Pois imagina a diferencia. Así que claro. É que é mellor así. Claro. Home, sí, claro. Sí, a ver, sí, tens que ter un discurso preparado por si acaso, non? Para que non digas, sí, guau, neno. Guau, neno, que claro. fuerte. Pero, bueno, eu estaba tamén un pouco en plan, se non chaman un día triste. Sí, claro, non. Pero é posible, ademais. Chamou vos a mesma persoa, sabedes? Non. Non, porque son xurados distintos, non? Chamou o secretario do xurado, Sí. creo, a cada unha, sí. Claro. E son xurados distintos. Non, porque estou pensando que se fose a mesma persoa sería unha pena non tela nesta mesa, nesta charla para que nos contase a diferencia entre as dúas chamadas. Cando veña outros Xerais dentro de 10 anos, xa non vai pasar eso. Claro, eu dentro de 10 anos vou estar con móvil así, mirando un montón. Non hai que esperar 5, pode presentarse outra vez dentro de 5. Sí, pero xa vemos que o de repetir é os 10 anos. Oye, a tradición. Que supuso para ti aí 10 anos este premio? Eu xa tiña 3 libros, un de poemas e 2 de literatura tamén infantil, en galego, con Sushi Books. Pero, bueno, si supuxo, pues... a ver, nunca crees de todo. E cando me preguntan a que te dedicas, eu digo, escribo, nunca digo son escritora. Entón, parecía que se chegabas a este premio tan grande, non tan grande como Merlín hai 10 anos, pues xa podías decir son escritora. Sígueme pasando que aínda non digo son Sigues escritora. dicindo escribo? No, sí, digo que escribo. Cantos Merlíns fan falta para que digas son escritora? O seguinte falamos. Vale. Ti que crees que vai supoñer os Xerais? Porque igual é moi cedo aínda para preguntar que supuxo máis alo do susto. Non, de momento aínda teño o susto. Claro, pero... por eso. Bueno, eu levo 11 anos escribindo, non sendo escritora. E tampouco dis que és escritora? Sí, eu de hai uns anos sí. Pero tardei moito tamén, Tardei moito. Levaba igual 10 libros publicados cando empecé a dicilo, sí. Eu empecé a dicilo cando non tiña outro traballo. Xa. Cando deixei de ter outros traballos e xa só me dedicaba a escribir, dicía, claro, que pois é que eu que son, claro, é polo que pago impostos, non? Entón eu, bueno, levaba 19 libros publicados en castelán antes que este, e para min supón, pois dixeno o día da entrega dos Xerais no discurso, para min é unha volta ás orixes, unha lembranza dos motivos polos que eu comecei a escribir, que creo que como todo o mundo comezas a escribir como vocación sen pensar, vamos, eu polo menos nin por un momento, nin en publicar, nin en vivir, vamos, vivir diso nin de broma. Volver un pouco a iso, a un pouco máis de autenticidade, non? Porque cando levas, pois iso, 19 libros que levaba eu en castelán, xa estás na roda do marketing, do que quere o público, do mundo editorial que presiona por un lado, por outro, era do que eu estaba tan farta tamén, e o que me levou a escribilo, é un pouco, cando faz así como unha decisión radical, digamos, non? De, pois que non quero máis o que estaba facendo, aínda que eu publicaba con Planeta, que se supónse que eu estaba no... Eu facendo chistes do premio. Podes facer todos os que queiras, porque non creo que teñamos opinións moi diferentes tampouco, pero bueno, o que quero decir é que supónse que eu estaba no sitio no que todo o mundo quere estar, e eu non estaba ben, non quería estar aí. Entón, para min o premio supón un premio a o que dicía antes, a facer o que me dá a gana, a dicir, non, isto é o que se supón que teño que soñar, vale, pois é que non é o que soño. Entón, claro, cando iso... Para min facelo sempre é positivo, non? Rebelarte contra algo.
pero si sabe mal, pero es que si encima premiancho, claro, como que reforza, é unha incitación á rebelión, non? Exactamente, xusta. Eu non necesito que me inciten moito, entón, encima se me incitan, pois imagina. Claro. E ti crees que este segundo Merlín supor algo distinto ao primeiro? Ou... Bueno, sí, como un consolo. Non vamos a decir que xa podes decir que es escritora por aí públicamente. A ver, pero... non sei, no seguinte. Eu penso que no seguinte daría. No seguinte será, non? O que pasa que igual hai que esperar outros 10 anos. Ou... Non, hai outras categorías. Estás pensando en diversificar? Cambiar, sí. Porque o Merlín xa non ten secretos, entón, o Merlín xa non ten secretos, hai que pensar outros. Teño que esperar moito. Bueno, sí, supón, claro. Eu penso que os premios chegan nun momento que teñen que chegar, non? Como lle pasa a ela. Cando estás mirando o móvil, en concreto. Cando estás mirando o móvil, estás con unha ansiedade terrible. Ou cando non sabes siquiera que sería se reúne o xurado. Eses momentos. Sí, chegou nun momento... Bueno, é que eu viña de gañar o Raíña Lupa ese mesmo ano. Entón, eran 2 premios. Nun momento... E ainda así non dices que es escritora, xa? Non. Nun momento no que non é que non crese no que eu escribía, senón, bueno, que non acabas de atopar bueno, que tes familia, que tes uns ingresos, que tal, que empiezas a plantear, non, que está moi ben ser unha romántica da vida, pero que ás veces tamén hai que poñer os pés no chan e chegan estes 2 premios, entón... Premio a facer o que me dá a gana. Entón volves a decir, pero se está moi ben así. Pois nada, así de ben que están as dúas, co seus premios debaixo do brazo, con esta presentación dos 2 libros que van facer a partir das 5 da tarde no Culturgal. Erika Abril, graciñas as dúas por estar connosco, de verdade. Parabéns. Eu teño a sensación de que se Culturgal Televisión segue, igual nos vemos daqui a non moito. Sí, veremos en estas categorías noutras, e entón, se repetimos, serei eu que diga, buah. Grazas, de verdade. Moitas grazas a ti. Pode parecer que fui feito para safar, un poema para sair do paso, porque nada do que escribimos é estrictamente necesario. Podemos louvar a dificultade e non se nos vai o sustento no silencio das coruxas. Por exemplo, chegamos a este lago, que é un espello. Podíamos gozar do reflexo inmaculado do ceo, pero preferimos crear esta necesidade e atendela. Bajamos pola pedra e os fragmentos e cantamos ás ondas que o desfiguran. Tirámonos en bomba. Dende sempre hai alguén que ama nunha festa, iso sabémolo, xente sinxela, que non se alimenta de fantasmas, pero poucas veces reparamos na súa liviandade. É alguén que escolle o fácil. Cambiar de estado é sempre un trauma para a materia. A pel e o pó, a area e o diamante, a cinza e case calquera cousa que arde. Un crime que ocorre sen deixar rastro. Unha cousa case perfecta. Pero incluso esas persoas felices, por veces, vense descubertas polo sol. Un día reparan no vapor de agua a media mañá. A sombra do seu ascenso delátao. E así empezou Macbeth a romper cristais, ou pensabas lo que ti non sementabas escuridade. Pero non agonies. Tamén sabemos que hai máis de literatura que de física neste transo. Non é o pan, pero zafas. E por un momento crees que xuntache los anacos. Odia a poesía e faz ben. Non hai nada nela que non haxa no pelello dunha Marta que desaparece entre as amoras. Escribinche unha mensaxe dicindo que un día che había timbrar, baixa, sen avisar. Nese momento, o que se ajarda de ti é que dixas, sí, claro, deixe a vida adulta sen resolver e baixes. Admite que ten certo encanto o hedonismo pronunciado de maneira tan retorta. E eu sei que debeses por vela de preto, por lela noite nos seus ollos de noites en lúa. Non hai nada de romanticismo nas Martas, todo é puro realismo. Lánzanse sobre ti a maneira de Courbet cando se ve sorprendido pola súa propia desesperación. Ca diferencia de que o movimento delas é dirixido polo seu olfato. É o fusiño o primeiro co que che miran. Iso é porque enseguida o cheiran. Ese veleno que nos paraliza, algúns animais enseguida o cheiran.
Así que podería ser esta a primeira función dun poema, diluirse como unha insinuación entre os fruitos do outono. E o que se agarda de ti é... Porfías, vale, porfías. Tal vez sexa que odia a poesía, e está ben. Nada hai nela que non haxa na adorable expresión dos mustélidos, que incluso cautivas son animais curiosos. E sí, esa é unha boa razón para odiar calquera cousa. Entón, o mellor é que me respondas cunha cara sorrinte, aínda que ti non te rías en absoluto. O sistema ten eses sinais luminosos que nos recordan que felices somos, que ben o pasamos, que liberdade tan grande alcanzamos agora que non estamos amarradas á palabra. Porque, que necesidade tes ti de rabuñarnos tobos cegos, de mudar a pel na dor das silveiras? Ademais, as martas escriben a traición. Non perciben que sexa violencia botarse ao pescozo de quen lé. E de xente como a nós, apenas deixan o pixama. Odia a poesía e faz ben. Todo o que aporta son preguntas. E total, non hai nada nela que non haxa na vida salvaxe. Quédanos pouco máis de 20 minutiños desta emisión de Culturgal Televisión, pero non queríamos deixar, antes de falar co que é un dos protagonistas do día, porque de alguma maneira este domingo seguro que é, e así vai pasar o recordo como Día da Danza en Culturgal, non queremos deixar de recomendarvos unha instalación moi particular, Love Me Tender, baseado no libro do mesmo título, que acompaña o paseante a quen se achega dun xeito moi especial e moi particular que vimos de recoller así. Love me tender, love me sweet, never let me go. You have made my life complete, and I love you so. Love me tender, love me true, all my dreams fulfill. Love Me Tender, o libro de Ana, agora sí, Love Me Tender, o libro de Ana Romanino, que se basea esa instalación sonora de Chur Silva, e cando eu estaba vendo que Love Me Tender se activa, cando alguén vai paseando, lembro que me dixo Arturo onte que decía, se sabes andar, sabes bailar. Fran Sieira, como estás? Boas. Respáldalo. Sí. Se sabes andar, podes chegar a bailar? Sí, bueno. Non como Fran Sieira, pero podes chegar a bailar. Eu creo que somos seres danzantes, sí. Dende nenos. De feito, creo que de nenos e de nenas é cando máis bailamos. Falábase nalgúnha serie dunha, eu sempre lembro unha nena protagonista que dicían bailou antes de andar, non? E iso, bueno, eu coñezo xa varios casos moi directo, entón, aínda que se baile sentado, non? Ou sentada. Bueno, como estás? Porque ves dunha mañá primeira hora da tarde intensa, non? Bueno, un pouco cansadas e cansados porque, bueno, vimos de mostrar, a verdad que un gusto mostrar unha peza así co público tan preto, pero moi contentas. Dicíamos que hoxe é o día da danza en Culturgal, porque todo isto empezaba aí cara a unha e algo, non? Primeiro co vosso espectáculo. Sí, empezamos con un baile ceibe, que é unha peza, unha adaptación dunha peza máis grande que se chama Ceibe, en este caso é unha adaptación para espacios non convencionais, para a rúa, e é unha peza, bueno, pois que fala do xénero e de como o xénero pois nos atravesa a todas e a todos como sociedade e nos levámoslo dende o noso baile tradicional, como nos pode condicionar a maneira de movernos, non? Este xénero que se nos impón dende nenas e dende nenos e, bueno, encantadas, a verdad que o público respondeu maravillosamente. Faltounos que arrancaran un pouco a bailar xa dende aí. Sí. É como que igual que sabían que iban a bailar despois, que o baile ceibe iba a chegar despois, non? Pero moi ben, moi ben. Un gusto ter así o público tan ao carón. Me toca facer de correspondente noso en todo o que pasou esta mañá. Despois chegou a convocatoria aberta a bailar. Quedábamos enerxías para seguir bailando ou mirastes en esa parte? Sí, bueno, eu aí tocoume mirar, bueno, recoller todo, poñernos, comer un pouquiño, pero bueno, sí que nos demos unha voltiña e sí que a verdad que estaba todo o mundo
foliada viva. Vos fostes un pouco a xente provocador, non? Primeiro saístes vos, e logo que se anime o público. Poñer como a mel nos labios. E despois, unha vez con todo o mundo cansado, desfogado de baile, chegou ese momento de falar tamén do noso baile, que ás veces eu creo que dá a sensación como que lle costou máis abrirse ese oco que a música cantada, que a música instrumental, sí que foi por diante, non? Sí, eu creo, bueno, sempre decimos, non, que a danza, o baile, que é como das artes a arte máis pobre, non? É dicir, é que como que costa un pouquiño acercar o público aí á danza, ao baile. Sí que é certo que nas foliadas témolo moi vivo, moi presente, está moi no pobo e eso está guai, pero bueno, sí que costa un pouquiño, non? Por que crees que nos custa? Pois a verdad que non o sei, non sabería... Pero claro, a ti como non che gusta nada, como vas a ver ti, non? Igual esa persoa menos ha caído para preguntarlle. Bueno, eu creo que tamén é algo que se vai, bueno, o tempo, incluso a educación, as programacións que vayan apoiando, eso todo axuda, non? É dicir, creo que tamén linguaxes como a que nos traballamos dende a nosa compañía, que mesturamos un baile que todo o mundo identifica como propio e o levamos por outro lado, como un pouquiño máis contemporáneo, axuda a meter ao público a consumir danza. Nos a verdad que temos moitísimo apoio e estamos moi agradecidas de todo o calor que sentimos das espectadoras e espectadores que nos veñen ver. E ademais hai que ter en conta que o vervos en algúns dos últimos nosos grandes momentos da nosa música, da noso tradi, como protagonista, eso tivo que axudar moito a dar visibilidade. Eu creo que, por que non falaro, o Benidorm Fest, se non houvese ese baile, non tería sido o mesmo, non? Sí, no, eu creo que aí foi incluso creo que un antes e un despois para que... Tamén para o baile, porque moitas veces se fala de que se foi... Bueno, falábamos mesmo onte, de que foi un momento para a nosa música, dun antes e un despois. Eu comentei no antes na mesa que moitos colectivos musicais de Galicia que empezaran a apostar por música de raíz, eso facía que tamén se quixera bailar nos torreiros, é dicir, que dende abaixo se quixera, quero saber bailar o que se está tocando, non? E iso que axudou moito, e evidentemente poñelo nunha plataforma así, poñernos aí, eu creo que crea referentes, non? E cantas nenas, nós temos a sorte, decía antes, temos as aulas cheas de alumnado, e iso é o noso futuro, non? E as nenas e os nenos queren aprender a bailar, e iso é maravilloso, porque queren ir a un concerto tan Xugueiras, a un concerto de Mondra, ou de Fillas de Casandra, etcétera, non? E cantas outras aí por aí, e a xente quer, igual que quer cantar os seus temas, tamén quer poder bailalos, non? E iso é maravilloso. Eso é certo, porque cada vez vese máis ese círculo que se abre para bailadores e para bailadoras en crear estes concertos, non? Antes eran o mellor un grupo máis pequeniño, que se atrevía a ver, que bailaba igual nunha esquina do recinto, e agora non, daste conta de que diante do escenario a parte central está para esa xente que se anima a sair a bailar. Sí, é maravilloso. Incluso decía antes Artur que en tempos pasados a música estaba creada para o baile, non? A xente que quería era bailar e moverse, e entón se cantaban dúas pandereteiras para que o resto pudera bailar, e despois mudaban, non? E, bueno, volver a rescatar esas orixes e convertir a música en a excusa para bailar é maravilloso. E a mí hai unha parte de todo isto que me encanta, que de alguna maneira que creo que toca reivindicar, e que falamos tamén con Artur onte, que os tíos, que os homes, que os rapaces saian a bailar. Sí, eso é maravilloso. Que deixen de ser os que están mirando, non? Sí. Eu creo que hoxe en día nas foliadas estes roles de xénero están moi diluídos e vamos, menos mal, tamén. Antes, cando eu era neno, era inconcebible incluso ver tamén dúas mulleres bailar xuntas, dous homes bailar xuntos, e agora, bueno, eso... menos mal, que da igual, non? Que eso é indiferente, e eso que podan salir, da igual o xénero, é dicir, porque hai que bailar. Polo que nos estamos perdendo, non? De diversión, claro. E eu creo que se está convertindo nun refuxo, a propia foliada se está convertindo nun refuxo para moita xente que non se sinte como moi cómoda en determinados espazos, e aí están encontrando un espazo onde se sinten, bueno, dunha maneira libre, que se poden expresar dunha maneira libre. A foliada como espazo seguro tamén. Sí, ou eu así o estou vivindo, non? Que eu había cousas que cando era novo non vía, e ora vexo e digo, jo, que ben,
Eso quere dicir que as foliadas tamén cambiaron, Sí, evolucionaron moito. evolucionaron. E que eu creo que, bueno, sempre digo que o baile social igual, o baile tradicional, o folclore en sí, é do pobo, e así como vai evolucionando o pobo, vai evolucionando a maneira de reinterpretalo, non? E que ten que ser. Claro. Non nos podemos quedar noutros anos que non queremos volver. E ti crees que un pobo que baila e que se anima a volver a bailar pode dar ese paso tamén e chegar a ser, xa non digo profesional, pero sí espectador de espectáculos profesionais como vos, o que van un paso máis aló? Sí, bueno, eu creo que é o pretexto, non? É dicir, que esta xente teña inquietude por bailar, por saber bailar, é un pretexto maravilloso para que despois queiran acudir a ver, non, a xente que se dedica profesionalmente a isto e que o ten como a súa profesión, que irán ver como dende aí, dende esa linguaxe que tamén eles coñecen, expresan, non? E eu creo que é unha maneira de crear público e de crear comunidade, non? De cara á danza, rodeando todo este mundo, non? As escolas están cheas, dicías antes, sí? Sí, eu non podo decir o contrario. Dilo en primeira persoa, además. Sí, en primeira persona, todas nas asociacións nas que estou traballando, que son unhas cuantas, e a verdade é que... Encantas estas. Bueno, non digas o nome de todas que non foi falta, pero... Bueno, estou en 3 colectivos grandes, pero con unhas escolas moi amplias, moi amplias, e a verdade é que non temos queixa, e seguimos abrindo grupos. E, sobre todo, me sorprende que me parece maravilloso que as nenas e os nenos que queiran, ou mellor que os pais os inciten a veña, vamos a bailar. Pero teño a sensación de que, máis a lo de incitación, se eles non queren, ou ela non queren, non hai maneira, ou deixan os 2 meses, os 3 meses, cando lles pasou ese momento. A maioría das nenas e dos nenos, unha vez que proban, non hai xente que sí, que a mellor non encontran o seu sitio e, evidentemente, cada un ten que ir buscando onde se sinta máis cómodo, pero a maioría da xente lle gusta. O movimento está intrínseco en nós, é dicir, somos seres danzantes, como decía antes, entón a todo mundo lle gusta. E se alguén lle apetece dir, eu metíame, pero que non se me vai dar ben, tropezos son moi zompón. Non, e ademais hai clases para moi variadas, non? Hai clases máis lúdicas para dunha maneira distendida poder defenderse nunha foliada, que son onde temos as aulas repletas, e despois hai clases onde a xente tamén quere, tamén poñerse máis a proba un pouco e tamén coñecer máis como se entendía o baile tradicional en toda Galiza, non? Que igual que a lingua non se fala igual en Lugo que en Coruña, o baile é igual, non é exactamente igual, os pasos varían un pouquiño. Hai zonas dialectais no baile tamén? Sí, claramente, é dicir, a xente que levamos moito tempo bailando, vemos un punto e sabemos claramente de que zona é, decimos, mira, está boitando un punto de Liñares. Ainda que non coñezas o punto. Sí, claro, pero xa polo xeito de facelo, por como empeza, así, podes identificalo, non? Hai determinados puntos que empezan dunha maneira, determinados pasos característicos máis dunha zona que doutra, ainda que sí que hai moitas cousas en común, hai outras moi específicas, non? Igual que se recollen as cantigas, igual que se recollen os ritmos, tamén se recollen os bailes? Sí, recóllense, e aí temos a grandes bailadoras e bailadoras. Quizás agora é un pouco máis complicado, porque sí que aínda temos a moitas informantes que aínda que non podan o mellor moverse moito, si che poden cantar, pero de bailar... É que xa chega dunha edad... Pero bueno, si che poden guiar, non? Porque ao final nós sabemos bailar, non? E aínda que non che podan marcar moito pasiño, si che marcan un pouquiño e che van explicando un pouco, estruturalmente, como facían, como elas entendían esas fiadas ou esas ruadas, aínda se poden facer cousiñas. Pero hai moito recollido, hai grandes profesionais gracias a ese traballo que fixeron durante anos, que teñen moitísima información e que hai que estar agradecidísimas por ese traballo altruísta que fixeron durante anos, que teñen prácticamente, como digo eu, barrida toda Galiza con toda esa información recopilada. E que eu imagino que, ademais, en moitos aspectos quedaría latente durante un tempo case antes de estar vivindo este momento maravilloso que estamos a vivir. Sí, tal cual, sí. Oye, falamos do teu espectáculo, que falábanos de que hoxe a xente que estivo aquí en Culturgal viu unha versión adaptada á rúa ou a un espazo como este. Seguides de xira? Síguese vendo? Sí, síguese vendo. Estamos pechando máis datas para o ano que ven. Estamos agora
pleno proceso de programación para o semestre seguinte, pero, bueno, a verdad que moi agradecidas. É unha adaptación que fixemos este ano, bueno, pois un pouco vendo como se está movendo a danza, pois adaptámonos un pouco pois a como vai evolucionando o mercado, non? É unha peza en sí pois dun gran formato, somos 8 intérpretes en escena, unha peza longa, e agora fixemos esta adaptación de 25 minutos con 4 intérpretes, que a verdade é que acercar o baile así, pois o público moi a carón, a verdade que está gustando moitísimo, a verdade que... Porque eu entendo que aí abaixo na feira estaría case a o saquei a xente a bailar. Sacalle a xente a bailar, e animáronse. Sí, ao final, sí. Bueno, falando de baile ceibe, hai que sentirse libres. E a verdade é que sí que están funcionando moi ben diversificar o traballo, non? Porque ao final tamén me gusta tamén poder salir un pouquiño da escena e acercar un pouquiño máis a danza ao pé de rúa, non? E eso, me falta ese empurrón de que sala máis a xente a bailar con nos. Pero unha maravilla. O público está respondendo moi ben, xiramos por todo Galicia e, bueno, estamos cerrando cousas. Temos a sorte de estar dentro do catálogo de danza escena a nivel estatal e están salindo cousas tamén por fora de Galicia, que tamén é interesante sacar a nosa cultura fora, que penso que é unha boa embaixadora da nosa cultura ao noso baile. Enténdeno e coñécero o noso baile fora? Sí, bueno, nós estuvemos hai un par de anos en Colombia, fomos como varias compañías galegas e de danza fomos nós, un espectáculo que se chamaba Demente, que fala sobre a saúde mental, e a verdade é que funcionou moitísimo. A xente nos viña a preguntar que de onde éramos, non? Porque non identificaban a linguaxe de movimento, pero entendían perfectamente do que estábamos falando. Dicían que parecía un manicomio aí, e decir, bueno, pues de eso se trataba un pouco de leválo como ás marxes e incluso inquietar un pouco ao público hasta buscar un pouco unha luz e bueno, que a xente que podemos ter algún tipo de enfermidade de saúde mental temos dereito a ter unha vida, a ter a nosa vida como mellor a podemos levar, non? E fala un pouco diso a pez. Cuestións como a saúde mental, como xénero, do que falabas agora con Ceibe, que moitas veces son conceptos mesmo difíciles de explicar ou de desenvolver a través da danza a cada unha linguaxe máis universal, que chegues a Colombia o poidan entender. Eu creo que a danza, o que acabas de decir, é universal. Entón, para min o bo da danza é que como non hai un texto, é dicir, o texto é o texto e tú entendes o que che queren que entendas, pero a danza é moito máis aberta, porque o vas a levar as túas vivencias persoais. Entón, bueno, a saúde mental pois a todas nos toca moito de cerca, é dicir, se non padeceches algún tipo de trastorno de saúde mental, coñeces a alguén de cerca pois que dende unha simple ansiedade a enfermidades máis severas, non? Entón o levas a teu terreno, o levas ás túas vivencias, a túa experiencia e todo o mundo entende, e todo o mundo empatiza moitísimo, sí. Falabas antes de que o espectáculo estades vendo cara onde van as correntes a evolución para levalo, pero que a mí me dá a sensación polo que contas é que todo o que transmitides está realmente pegado á actualidade. É dicir, estes dous asuntos dos que acabamos de falar non poden estar agora mesmo máis da actualidade e máis dentro do foco de preocupación da nosa sociedade, non? Sí, bueno, Demente, quizáis cando o creamos, porque foi unha peza que xurdeu no 2020 en plena pandemia, sí que é algo que creo que estábamos padecendo todas e todos, pero aínda non se falaba tan abertamente de... E sobre todo das consecuencias que tería a pandemia despois na nosa saúde mental. E sí que despois se puso moito... De feito, ás veces nos daba como certo reparo falar de un tema tan sensible, non? Que hai que ter moito tino, tratalo con moito cariño. Tiñamos como certo respeto a ver como iba a recibilo a xente, pero a verdade é que foi... Son grandes temas, non falades en minúsculas. Sí, foi maravilloso. E agora estamos traballando nun novo que vamos a estrear para o ano que ven, que fala sobre o cuidado, o autocuidado emocional tamén. Bueno, que me gusta moito que a xente sala vendo dunha peza nosa, que sala cun debate, que se podan ir a tomar unha cerveza ou tomar un viño e decir, ou isto sí, ou isto non, e que crear debate e crear, creo que é interesante, non? Remover aí un pouquiño. Non está mal. A ver, alguén que está pensando, non imaginaba eu que a danza daba para isto tamén.
Sí, para moito máis, para todo. Un vai tranquilamente a ver un espectáculo de danza e acaba con debate e con moito para pensar. Sí, moito debate. E aquí cuestiones así de actuais. Fran, un placer pechar esta edición nosa de, non só de hoxe de Culturgal Televisión, senón desta primeira edición de Culturgal Televisión contigo nun día tan importante, e no, que a honra para nós, nun día no que a danza se fixo o oco que merece en Culturgal e que os estes connosco. Igual teríamos que ter arrancado contigo, pero claro, xusto a esa hora estaba desbailando. Entón, o que fixemos foi arrancar co peche con Óscar Ibáñez, que vai ser quen poña hoxe o ramo cultural, e pechar contigo despois desta xornada tan dedicada á danza. Un placer e un gustazo terte aquí con nosco. Moitísima sorte para todo o que veña. Moitísimas grazas. Grazas a Fran Sieira, e con el rematamos o dito, primeira emisión de Culturgal Televisión a través da canle de YouTube de Culturgal, a través de agalega.gal. Estivemos venres, sábado e domingo, 3 horas en directo cada día para tratar de achegarvos tan só unha mostra. Antes falaba Camilo Franco de que Culturgal é a punta do iceberg da cultura galega. Bueno, nós quixemos ser a punta do iceberg, desa punta do iceberg que Culturgal, agardamos tervos amosado tan só un pouquiño de todo o que dá de sí esta feira das nosas culturas que remata hoxe pola noite con ese concerto de Óscar Ibáñez no Teatro Principal. Graciñas por estar connosco, e se todo vai ben, a ver se nos vemos para o vindeiro ano. Chao.